Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, que marche Feijóo a Madrid e non leve o resto con él. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, maldeollers, benvidos ao vosso podcast galego en galego de terror favorito. Eu son Vampirineda, estou como sempre con Miguel do Caixán, Churitético, e Sara, que parece que hai unha proposta de alcuña, vale? Que veremos cando chegue o momento. Bueno, isto é Maldeollo, capítulo 17 da terceira temporada. Que tal? Boas, que tal? Hola. Recuerdo, un pouco dormido, pues non se nota. Que comentar? Comezamos xa o ciclo de cinema de terror socialista con maravilla, que comentaremos no seu momento tamén. Pero sí, hardcore, Esto tamén un pouco para avisar ao Dilo, que me preguntou onde podía ver o filme, ¿no? Pues, o Dilo, prepárate. Bueno, tú gostaste. Sí, eu gostei. Non entendí nada, mas gostei dela. Bueno, pues falando do Dilo, soa esta melodía. A sección do Dilo. A sección do Dilo, que, bueno, semana pasada non tivemos porque, bueno, como temos esta periodicidade oscilante, pues non chegar a tempo a mensaxe do Dilo, pero en esta semana sí. E di o seguinte: vos, maldeollers, hoxe na sección do Dilo mostrarei a miña solidaridade con Vampirineda depois da lapidazón que sufriu polo resto da equipa. Non fun eu o único a notar. Lembroume un pouco a épocas pretéritas, cando se falara del Billy, neno, ¿no? Tal cual. Ánimo, Pineda, os gafapasta estamos contigo. Aí estamos. A mí moroume máis o Billy que non se vais o Billy, non fura tan hater do Billy Chorbo. Pero bueno, máis interesante que O Villa recordo con cariño, pero tamén é bastante dura. Tú viste el Billy, ¿no? El Billy, neno. Hai moitos anos, non lembro moito. En fin, bueno. Non me penso mollar. Pois ben, aínda que non gostei tanto como do filme soviético, realmente disfrutei de Les Lèvres Rouges. Teño que comentar que non o visualicei para o programa, que xa o vira antes e teño algún detalle de algo borroso, mas o recordo realmente bo. Teño que recoñecer que cualquier cousa dos 70 para mí é quase unha obra mestra. Todos temos o noso sesgo, mas tamén é certo que é un filme con algo de culto e isto terá que ser por algo. Por suposto, ten as eivas dos filmes europeus da altura. Non todo era berros e susurros de Inman Berno, mas tamén ten os seus pontos fortes, como pode ser o tratamento da cor. Sí, estiven aquí esas 2 horas defendendo, pero bueno, en fin. Mas mudando de tema e falando de cousas realmente serias, levo moito tempo pensando no alcume da Sara. Ei. Acho que é algo que ten que sair de maneira espontánea e sen forzar. Por tanto, dado que parece que gosta do mundo das vampiras lésbicas, eu propoño a alcuña de Sarmila Díaz.
Como observaredes, é a fusón de Sara con Carmila e coa maior vampira da clase obreira, a socialdemocracia. Se ela o aceita, será automáticamente asignado. Se por contra non gosta ou prefiro algún dos mencionados no programa, que o manifeste, así será. Por certo, preguntas da semana. Mellor saga de terror? E que faríades se vedes se vedes que unha pelotiña baixa de forma misteriosa polas escadas da vosa casa? Até a próxima sección, maldeollas. Lembrai, o folk horror non existe, é o capitalismo. Bueno, pues, saúdos, obrigado como sempre, Odilo, bueno, non, polo teu comentario, pola túa sección, xa. Selmira Díaz, a mí me parece que está guai. Non gosto tanto das vampiras lésbicas como pode parecer. Sen embargo, entendo que Odilo fixo un sesudo traballo de síntese. Polo tanto, sí, acepto Arguño, sí. Pues bien, aceptado. E dito isto, temos dúas preguntas. Entón, temos pregunta mellor saga de terror. É difícil porque normalmente unha saga sintetízase cunha gran ou non primeira obra e logo o resto normalmente son unha merda. Entón, difícil. Eu non sei, pois a Elm Street, a primeira pareceme unha obra maestra, e logo ten algunhas que son moi guais, aparte de que a personaxe a terceira está guai, aparte de que a personaxe de Freddy mola desde un punto de vista. Sí, desde un punto de vista que tú non és a víctima, non? Bueno, pues non sei, eu non teño nada claro, non sabería que escoller. Porque, a ver, o custo de Halloween... Sí, eu vou a tope. Da primeira, da segunda e incluso da cuarta. No, ese lugar a dúbidas é Halloween. É Halloween, non? Ese lugar a dúbidas. Que hai moi ruins, hai No, pero Halloween, de feito, mira, fixen aquí un esquema de evolución. Hostia, unha gráfica ultra pro non está trouxe unha gráfica. A resposta boa é Halloween. Sí, para min, sí. O sea, a secuencia inicial do primeiro filme de Halloween, para min, está ao nivel do inicio de Sunset Boulevard ou do inicio de Sed de Mal. O sea, é unha das grandes secuencias iniciais da historia do cinema. Pero pues, estamos falando de saga, Claro, que acontece? Primeira de Halloween está ben, na segunda segue funcionando tándem Carpenter de Bragil, está ben, na terceira segue funcionando ese tándem, que acontece? Que deixan fora a Michael Myers e a terceira como unha especie de relatos de terror, non? Que non é Halloween, o sea, non consideraría Halloween en sí. Despois hai como un no 88, no 89 a cousa cae, o sea, baixa o leito, para min claramente o máis profundo onde se pode chegar de noxo é do 95 2007, que todo o que sai aí é terrorífico. De feito, a DH 20 dos 20 anos sai, como se chama o mozo este que saían de Faculty? Mozo que saían de Faculty, o guaperas este de Faculty, o superhome, o home do Renacemento. Bueno, este tipo fai do fillo da protagonista, e non se salva nin con eso, é terrorífica, é terrible, non hai por onde collela. E sen embargo, no 2007 colla saga Rob Zombie, joder. Non foi mal. Sabes, que eu Halloween el origen a collín con verdadeiro noxo e conquistoume plano a plano, joder. E despois, pois, bueno, recolleu o texto Gordon Green, a última non a vin, pero a anterior tampouco que estea moi ben, pero ten esa especie de revenge das Final Girls que mola. Halloween. Era Josh Hartnett. Josh Hartnett. Pois nin Josh Hartnett e os seus abdominais salvan ese filme. Salvaron. Pois, bueno, a última xa verás, un xenocidio, prácticamente. Sí, non? Mola. Bueno, sí, eu estaría con Halloween. Halloween. Non sei, tú, Suri... Eu elixiría a saga de Alien, ainda que tamén está máis orientada á acción. Bueno, ciencia ficción e tal. Pero bueno, que tamén meteuse nun pozo... Tarde ou cedo todo se acaba. Quero dicir, sí, xa de Resurrección non viña a conto. O posterior Prometheus, pois, en fin, demasiadas expectativas, pero a lástima é que aí estivera Ridley Scott outra vez. E esa de Covenant horripilante, no mal sentido. Sí, non hai así moitas, as grandes sagas son esas.
Tíamos outra pregunta todo isto, que era que facemos unha pelotiña baixa de forma misteriosa polas escadas da vosa casa. Seguir pitando, pero que non entendo a tranquilidade nesta eu diría que fan estas escaleras aquí, porque básicamente non... Eu ni sequera me sorprendería, eu teño a casa feito unha leonera, seguro que deixei algún rollo por aí, sabes? Pero eu teño unha dúbida sobre a pelotiña. Falamos dunha pelota normal ou dunha pelotiña peluda, rollo Critters? Pois eu imagino que é normal, porque claro, hoxe toca que ben traído. Hoxe toca falar de Changeling. Claro, pero como non especifica, se unha pelota normal, mosquearme, posiblemente largarme. Se unha pelota peluda, sair a fume de carozo. Se peluda, diría, igual teño que aspirar debaixo da cama. Bueno, de Changeling, quen a trouxo que foi? Churi. Eu. Sí. Antes de chegarmos a Churi, os seus motivos para traer de Changeling, vamos facer así como unha rolda rápida, ¿no? De cual é a nosa relación co filme. Entón, pois eu vina fai anos e volvín a ver esta semana, claro. Para mí é unha peli que funciona moi ben, un dos grandes clásicos do cinema de terror, en concreto das Casas Encantadas, que foi como que estableceu varias cousas que logo repetiríanse, poderíamos ver durante moitísimo tempo até agora. Agora, pois, en Netflix calquera cousa, unha familia vai a unha casa e pasan cousas que son máis ou menos o resumo do 80% das pelis de terror. Está guai, dende a música, dende, bueno, o guión ten as súas cousiñas, pero que é moi rico, está moi ben traído. A mí é unha peli que me mola moito, moi disfrutable. Sí, Sarmila Díaz. Eu gostei dela. Bueno, creo que contou moi ben Miguel, non? Sentou as bases dun subxénero, actualizou moi ben no seu momento, porque hai cousas anteriores, non? Con Haunted Hill e temas así, pero como que o levou moi ben aos 80 e seguen bebendo, non? Todos os filmes, queiras ou non, e incluso outros que non son exactamente de Casas Encantadas, incluso mesmo de fantasmas, tamén beben dun montón de cousas que sentou este filme. No meu caso, eu vira aí tempo, no seu momento non cheguei a conectar demasiado co filme e tal, entón estaba un pouco expectante, ¿no? Porque, bueno, estas ocasións que colles un filme depois de anos que non o ves e tal, e dices, bueno, pues isto estaba ben, ¿no? Isto non... E non foi o caso. Non me pasou esta vez. Heitirinela. Sí, no, total. Xa justificarei porque non gostei, ¿no? Que é exactamente o que non... Sabemos que estás enfadado por los Lebre Rouge, ¿vale? Pero non te metas con Peter Medak. Vendetta. Que culpa teñen os canadienses do que te Sí, fixamos por certo, mans o peito. Filme de Canadá. Sí. Casi se nos pasa, claro que últimamente xa non hai filmes canadenses, Co emocionados estábamos o ano pasado con Canadá. Tantas alegrías nos deu en épocas de pandemia. Pois sí, volve Canadá aquí e non teño ningún tipo de rencor a respecto de eso. Vai en serio, pensaba que eso, que sería destes filmes que valorizaría co tempo, pero deixame un pouco igual, o sea, non me acaba de atrapar. En calquer caso, era a proposta túa, Churitético, entón, pues, defendese un pouco a túa aposta e tal. Bueno, era un filme que vin de pequeno tamén, non lembro con que idade exactamente, pero igual demasiado noviño era. É un filme que me aterrorizou realmente de cando era peque. Bueno, hai un bueno, xa comentaremos máis adiante, non? Hai un par de sustos, non? Un en concreto que me marcou totalmente, vamos, me traumatizou cando era así novo. Bueno, eso, básicamente estou de acordo co que dicíades vos, un filme de Casas Encantadas clásico. Eu teño normalmente non me convencen as historias de fantasmas e tal, pero
para min este cumple co requisito, non? Que me fai conectar con estas historias, que ao final é unha historia pues, moi triste. Cando, sabes, que me lembra como cando vin a serie de Hill House, que digo, pero que isto me dá lástima, sinto medo, non, por os personaxes, porque todo é super triste, entonces como que hai unha injustiza aí, e desta vez vendo o filme, pues, claro, empaticei moitísimo máis do que xa empatizar entón co personaxe de Joseph. Moi ben, pois nada, isto foi así un pouco, digamos, un bloco introductorio antes de entrarmos a falar en detalle do que sería, pues, Changeling de 1980, se non estou confundido. Grande ano. Nada, facemos unha pequena pausa musical e volvemos a comentar o filme. Vale, estamos de volta. Lembremos, este é o programa 17 da terceira temporada de Mal de Ollo, que dedicamos ao filme canadense The Changeling, de 1980. Bueno, The Changeling ao final da escaleira. Bueno, que en Argentina creo que foi en plan o impostor, o intermediario do no sé demo. No sé qué do demo. Logo sí, Que demo. Todas as traduccións son super fiéis a original. Changeling é o intercambio, non? Que sí, o troco, non? Sí, que logo que foi a peli esta de Angelina Jolie, que será por Clint Eastwood, que o señor das pistolas. Pero claro, dá lugar a confusión. Podría ser From My Cold Dead Hands tamén. Bueno, pues pero será Charlton Heston. Claro, por eso digo, se dice o señor das pistolas, pode ser calquera dos dous. Bueno, pues este filme está dirixido por Peter Medak. E quen é Peter Medak? Quen é Peter Medak? Bueno, pues Peter Medak, nacido Medak Peter, sí. Entendeu que era máis comercial Peter Medak. Naceu en 1937 en Hungría, bueno, pues, é fillo dunha familia xudea de, bueno, traballadores téxteis e nada, e deixou o seu país natal en 1956 cando foi a revolta esta de Hungría e tal, coa ocupación soviética e tal. Entón marcharon ao Reino Unido e bueno, desde ali pues, comezou, digamos, a súa carreira cinematográfica, unha carreira cinematográfica que bueno, máis que cinematográfica, audiovisual, porque ten moito traballo televisivo tamén. E bueno, así como filmes un pouco destacados, pues, ten co Paramount Negatives, que non, esta non sei cal é, non a vi.
Ten unha que ten bastante sona e tal, que The Rolling Class, ten The Craze, Let Him Have It, e non sei, cousas como Species 2. E de todos modos, quizás o filme máis destacado, o filme polo que é máis recordado, tal vez sexa The Rolling Class e The Changeling, non? The Changeling, de que vai isto? Pois isto temos a personaxe de George Scott que, comeza o filme, non? E ves que está movendo o carro, non? Porque se ve que petou aí en medio da neve e tal. Chega un momento que hai unha cabina de teléfonos e cando el vai chamar para pedir axuda para que os remolquen e tal, pois aparecen dous coches máis, un camión e tal, intenta esquivar o coche e mata a muller e a súa filla, non? Entón aí os créditos e pasamos a que... Por favor, realizadores do mundo, xente que fai cómics do mundo, en xeral, xente que xera produción cultural, deixade de matar as mulleres e as fillas da peña para que os persoaxes masculinos avancen na trama, tío. Por favor, deixade de matar as mulleres e as nenas da peña. É unha obsesión. Un 80% de toda a produción cultural. Sobre todo cine. Agora hai unha pequena viraxe con eso, non? Sí, e menos mal. Porque xa chegou un momento que era tan repetitivo. Bueno, pero aí están os filmes de mamporros, estos de agora, non? En plan Liam Neeson e tal. Eso que te secuestren a cativa ou algo así, sabes? O que te maten o can, estamos Sí, Claro, refírome que hai outros xeitos de facer avanzar a trama sen necesidade de, ese señor podía chegar a esa casa sen ser viudo, vale? Simplemente porque manden ali a traballar. Algún outro trauma. Estás mencionando unha das críticas que teño eu a respecto do filme. Entendo que neste caso a morte da súa nena fai non empatizar máis co que é o tema do filme, mas realmente é unha cousa tan recurrente, tan abundante que hostia, peña, poñedevos as pilas, dalle unha volta ao guión. Esa máis no xénero de policial ou detectivesco, dices, tío, hostia, que a metade dos policías estadounidenses deben de ser viúvos. Sí, completamente. Sobre todo aqueles que están fartos das normas que impoñen os demócratas, ¿no? Sí. E que eles só siguen o seu propio criterio, ¿no? Que funciona. A de Schwarzenegger, The End of Days. Estaba pensando en Charles Bronson, pero que calquera deles, vale. Sí, pero como trata. En os videoxogos acontece o mesmo, nos inicios de videoxogos así medio de acción e tal, boom, morte de Mario. Claro, e como o prota vai facer cousas tan horribles que, pobre, ten que dar moita lástima para que non... Deixa de usarnos como MacGuffin. Somos persoaxes válidas, completas, redondas, incluso protagónicas. Non somos malditos MacGuffins. Sí, este guión supónse que está baseado nunha historia totalmente real. Non é marketing aquí vemos que todos temos unhas profundas creencias sobre a existencia do alén e do sobrenatural. Pois sí. Bueno, en calquer caso, este señor vive esta traxedia persoal terrible, morre a muller, morre a filla. Bueno, conste que estaban falando de facer un refrito ou algo así. Pues bueno, aí teñen a oportunidade de non matar, ¿no? A familia. De darlle unha volta aos miolos. Del Toro quería facelo, creo. Sí. Hostia, sí. Del Toro quería facer tantas cousas que ao final... Sí, e supónse que este director está un pouco perseguido, din del que é un mediocre e tal, e supónse que é porque durante moitos anos outros produtores querían facer un remake desta peli e el négase. Entón están aí como facendolle bullying, currou pouco, supónse que tamén por este mesmo motivo. Bueno, quero dicir, a mí non me mola o bullying e tal, pero tampouco non me mola demasiado del Toro. Non sei se faría unha boa cousa con esta historia, pero bueno,
de cuestión de gustos, os del Toro está aí, imagino porque hai xente que sí que valora, non? Retomando así un pouco, este señor se queda sin familia e sí, decide mudarse, non? De feito está na súa casa xa recollendo, bueno, organizando así un pouco a mudanza. E claro, hai unha especie de flashback, non? Onde, bueno, pues xa te das conta de que sí, aí vivía coa súa familia e que non pode soportar estar nese lugar, non? E aí fai a primeira aparición a famosa pelota saltarina e tal. Total, que múdase para Seattle. Bueno, ali anda a buscar un sitio onde establecerse topa unha casiña. Sí, algo sinxelo, verdad? Algo así para un viúvo, para unha persoa, algo accesible, simple de limpar, non te fai fallar ninguna bomba. Unha casa onde non te vas a sentir solo, seguramente, porque como é gigantesca, pois para nada, ada. Sí, ademais, por si non, se a casa non dá así como unha sensación de grande magnitud, de grande tal, todo o filme está rodado así como con grandes angulares e movidas, sí, que deforman ainda máis o espacio, o sea, fan un espacio máis grande, realmente. Que, non sei, a mí eso é outra das críticas que teño, porque... Bueno, conste dicir que nesa casa tamén, porque o tipo é músico, non? Pianista, vai facer unhas... Bueno, contratan en Seattle para que dé uns cursos e tal, e bueno, sabes que na facultade está desopetado, que o tipo é, sin duda, unha superestrela. Sí, que a xente vai ali e se que está matriculada. Sí, que están sentadas polas escaleiras e a xente. Sí, de feito, chega ali e fai as típicas coñas de que tipo máis majete. Conecta con Que tal. humilde. Esa é outra crítica que teño, non me creo nada o papel do tipo na universidade. Porque, joder, durante todo o tempo te están dando que é un tipo así como de corte conservador e, sabes, e, bueno, así, algo máis estiradete. Claro, pareceme o señor Vance cando se pero igual é o típico profesor que na primeira clase diste, oh, que tipo máis guai, e logo é un... E bueno, pois eso, que igual precisa tamén dunha casa con así un espacio máis amplo, non? Porque logo vemos que queda con outros músicos e tal para ensaiar ali, non? E hai unha sala da música e tal. Que conste que cun dúplex chegaba. Sí, seguramente. Pero bueno, lle din, pois, esta sociedade de historia local, histórica, de conservación histórica e tal, e temos uns casoplóns aquí, vamos ver algún, se queres. Eu tengo un piano, entón para ti. Claro, porque chegan ali e din, sí, esta así, perfecta. Sí. Bueno, aí coñecemos o personaxe de bueno, non me lembro agora o nome, Claire. Sí. Que Tris Van de Vere, non? Que era a muller de George Scott, non? Penso que colaboraron en como 8 filmes ou algo así. Bueno, aquí como que fan o primeiro contacto entre eles, non? A primeira mirada dela, por favor, que está ela no carro, aparece el e ela xa pon unha mirada de me lo pido. O sea, non sei, é unha cousa tolísima. Pero dunha maneira moi casta e moi tal, porque a señora parece da sección femenina. Sí, completamente. Pero esa mirada... Coas botas de montar a cabalo, que di, montas a cabalo? Pensando, para diga que non. Non gusta mirar así de casual. A fusta é para ti. Bueno, conste que a mí parte do que me mola do filme, non, neste novo visionado, é que tampouco hai entre eles nada, nin se atisba ningún romance, nin... No, como que suxiren que hai unha simpatía e tal. Se caen ben e fan boas migas, pero non hai probablemente, claro, recursos románticos por aí, nin puritanismo a ver, as miradas son de o damos por feito, por suposto, pero si que non en se non fose inmoral e estivese ben os ollos de Deus, pois igual se poden gustar, igual para el non é o momento, pero simplemente aí non pasa nada, nin remata o filme e hai un momento deste pues, aperta longa ou nada, pero a ver, hai momentos están xuntos nunha movida de golpe de interpretación, non? O
sobre todo dela, ¿no? Hai unha cousa que me parece moi simpática, ¿no? Que é bastante contida en xeral, como, bueno, o sea, como moi elegante, ¿no? Cando se dan... E de repente grita moito, se pon histérica porque hai algún motivo de sobrenatural, non sei que, ya, abrázame, ¿no? E se abalanza sobre o choro, e dices, bueno, aquí hai un pouco de sobreactuación, ¿no? Para que non sei até que punto tamén aproveitan eses momentos de tensión como para ela tamén a chegarse ao señor, ¿no? Pero feito creo que é todo demasiado contido para o que está acontecendo. Pero non te parece que hai un contraste brutal? Eu penso que tamén se crea unha amizade. Quen non lle dá unha aperta a un amigo? Sí, pero eso que falábamos de sair correndo que en canto ves calquer cousa rara dunha casa, xa a casa de por sí dá medo. Xa se empezan a pasar cousas así tan terribles, por favor. Pero ele entende rápido quizás que a casa non lle quere facer mal, ¿no? Que simplemente quere establecer comunicación, claro. E ademais tamén é eso, un personaxe que está tan fodido, non? Que diste que, bueno, se subo agora a piso de arriba e aparece Satanás, pois igual me quedo como estou, porque total, que máis dá? Sí, no, o tipo, bueno, que decir, a mí o problema con sinopse tamén que teño é esa, ¿no? Que o tipo rapidamente asume que hai unha cuestión sobrenatural e isto, bueno, ¿no? A ver, unha casa bella que haxa ruidos e que son movidas, pues, entra dentro do posible, vamos, e depois que justamente eso, o sea, a mí dá a sensación de que rápido sabemos, tanto o tipo como o espectador, que él non está en risco. Entón o terror funciona menos cando tú sabes que o protagonista non é obxeto de... Pero eu entendo que o tipo entenda rapidamente que é un rollo sobrenatural porque comeza a haber ruídos e tal, ou este momento del chorando ás 6 da mañá, non, pola súa familia, están os ruídos, vai mirar as tubaxes, tal, co outro paisano, joder, volta dunha clase, atopas o grifo aberto, pecha a bañeira, sube e hai un cativo embaixo da auga. Sí, ten unha visión aí. Claro, quero dicir, joder, rápido se entende que é sobrenatural, como porque a fantasma tampouco é que se moleste moito en ocultarse. Xa, non sei, non me parece que esteña moi ben elevado, porque tampouco non resolven eso de ningún modo, non? O sea, podía ser que fose un reflexo ou algo, non? Non, pero aparece o cativo e depois... Como un reflexo? Bueno, ti entras no baño, ves a un neno afogado dentro da bañeira e dis, hai un reflexo da luz. Sí, pero bueno, quero dicir, tú ves un cativo afogado na bañeira por patas e xa está, e depois vou a esta sociedade histórica a preguntar pola casa, pues chama a policía ou algo, non? Entón un cativo morto na bañeira, pero non xa non está, ao momento non está, é que sea cousa, sabes, que o sobrenatural de a policía é complicado chamar a policía nos filmes sobrenaturais porque ademais se a chamas vai ser como o tolo este que inventou algo. Igual podes dicir, se me está yendo a pinza, non? Bueno, de feito no comezo que se está a tocar, non? E se abre unha porta só e tal. E chama polo sardiñeiro, non? En plan, anda por aquí a señora tal, non, estou só eu, non? Ou logo, pois, os ruidos, non, seguramente, pois eso, non? Son as tuberías ou tal. De primeiras, el non se abalanza o asunto paranormal, digamos. Non vos pareceu super arrepiante cando ainda el non viviu nada sobrenatural, cando pulsase a tecla do piano, soa. Está moi guai. Isto é os 10 primeiros minutos de filme, o sea, son estos que terror con detalles. Sí, aparte a cámara vai facendo un barrido polas estancias, non? Que logo máis adiante se ve que un recurso que, bueno, é o cativo, non? En cámara subxectiva e tal. Sí, o problema é que non me entrou o filme. O problema, por exemplo, con ese detalle é que te están preparando para ese detalle xa que ves chegar claro, pero iso é suspense. Quero dicir, non é a sorpresa do terror, este é un filme de suspense ao final. É como o rollo este de Gisco coa bomba, sabes, debaixo da mesa, do que é terror, o sea, do que é a sorpresa e do que é o suspense. Pero no caso de Gisco que é unha bomba, non? Aquí é unha tecla que se pulsa só. Claro, pero a mí parece unha hostia de arrepiante, porque ti estás vendo o que dicho, ni non estos barridos por toda a casa como unha persoaxe, non? Que parece que bueno, ten unha presencia protagónica ao final. Claro que se coloque, ti estás agardando que pase algo, e cando se pulsa a tecla diría, hostia, está aí, pasou.
E ademais o que o protagonista non bueno, rápidamente sintas que non está ameazado, non? Que logo sí que vai subindo a posta a personaxe do crío, non? Porque quere resolver a situación, xa estableceu contacto co protagonista e vaise poñendo un pouco máis cabroncete, digamos, non? Pero sí que está ben que non, que de primeiras non sintas que está ameazado, porque hai un punto do filme en que están casi a colaborar nunha especie de investigación, eles dous máis o cativo, non? Entón son como parte da mesma equipa. Sí. Pues sí, bueno, por certo, falábamos da casa. A casa non existe, era foi unha fachada que fixeron da mansión, pero detrás non había nada. O filme, a casa por dentro son varios un estudio con varios sets interconectados, todo unha curradísimo en todo de arte, non o sabía, ata que os interiores sendo falsos está moi ben. Está guai. Eu pensei que de feito que era unha casa que logo farían un set para o final do filme, non? Pero hostia, pues non, é todo falsísimo. Curradísimo. Sí, porque esta peli tamén eso non ten efectos especiais aí como tal, digitais, é todo moi manual. Bueno, que na altura non había tampouco. De feito, case non ten efectos especiais. O sea, ata parte final do filme, todo o terror son portas que se abren, grifos que se abren, teclas que se pulsan, unha pelota, que o que me refiro tamén de poñer en valor, non? Que está a aterrorizarte algo que non hai nada, non hai susto de presencias, tal, non sei, está moi ben feita. Sí que parece ser que o da boliña foi o propio Medak que modificou unha bola para que pesase un pouco máis, para que puidese ir con esa cadencia botando polas escaleiras. Porque é o típico de a ver, pero conseguídeme esto xa fago eu. Foi el mesmo. Teño que facelo todo. Ben tirado, Medak, ben tirado. Sí. Pois sí, que máis? Por onde íamos? Claro, íamos porque o tipo... Porque, claro, vai a preguntar pola casa que pasan estas primeiras cousas, entón vai a sociedade histórica a preguntar pola vivenda. Que esta señora nunca debiste entrar na casa. La casa no quiere a nadie viviendo en ella. Deuse moita prisa en alquilar, tal, claro. Quen foron os donos orixinais, quen viviu antes de averiguar a historia. En algún momento tamén se cruza con un senador que terá a súa importancia no enredo posteriormente. Na ópera, cando tamén que le tira cacho bien. Le tira, joder, na ópera tiralle cacho ben, churi. No é así, no en plan de hai simpatía, hai simpatía. Es mi amigo, este a miña nai. Mi amigo. Hostia, nai. Hai unha tensión sexual como que terían dos numerarios do Opus Dei, sabes? Sí, de día nada e de noite cilicio. É verdad. Pues non sei, terei os ollos moi inocentes. A primeira mirada que lle pega no filme é como miro eu, ou alguén con quen quero foder, ou a unha pizza deliciosa. Melofo, o sea, claro. Pois, eso. Pregunta pola casa, non ten moita historia tampouco, non ten moita... Es que eu xe me perdín porque... Claro, non lle di nada realmente nese punto. Colle a tipa, que tamén é de coña, porque o tipo non pregunta máis. Sabes que a tipa lle di, a casa non quere ninguén vivindo nela, se marchou un montón de xente desta casa, e o tipo le dice, vale, gracias. Pero sí que lle vai a preguntar algo e a tipa dá a volta e dice, venga, a perder tiempo. Xa te soltei a... Que tamén é hostia estereotípico a persoaxe da bella, non? Como a bella que advirte do lugar encantado, non? Neste caso tarde, logo ao final hai certa justificación, non? Sí, do comportamento dela. Xa, pero bueno, quero dicir que pero igual está aí caladilla. Neste caso, así como, que sei, esta feira 13, ¿no? O señor advirte os campistas que non vayan antes dos campistas iren, ¿no? Neste caso, o tipo vai advertir o tipo cando o tipo se está instalado ali. No, pero a tipa fastidialle, polo que xa veremos logo, a tipa fastidialle que lle alugaran a casa, o paisano. Entón, ela tampouco está usando, o tipo vai a preguntar. E era, dígame, que nunca xa tiña que ter alugado, e que tal. No, sí, pero se queixa da outra, é certo, que vendeu a casa. Claro. O sea, foi Claire que bueno, que dixo, ay, tú donde quieras. Él quieres hasta el piano, para ti. Quieres un kiosco en la Gran Vía, para ti tamén. Moreno. Bueno,
O caso que o tipo anda a compoñer unha peza, non? Para piano e tal, anda atascado, non sabe moi ben como rematala. E hai un momento que sae da casa e rebenta un cristal, non? Da parte superior da mansión. Bueno, é así de cor vermello, cristal, entón busca así na fachada e ve que, pois eso, é da zona de superior e tal. Da asa oeste. Claro, e comeza, sube, non? E di, bueno, pues vamos a ver que diste, non? Igual teño alguén vivindo na miña casa, nada, eu subo tranquilamente. E atopa que, claro, non hai unha especie de armario que non debería estar aí ou tal, e aparta un par de táboas e aparece unha porta, non? Esas táboas ou están moi podres ou el ten unha forza increíble porque parece que non lle costa nada e arrancalas. Bueno, se ve un tío corpulento. Pero, verdad que non lle pega nada? O sea, quero dicir, pianista, profesor de uni e tal, o sea, como que non lle pega andar arrancando táboas, sabes? Que sería como Bautista, quítame isto. Que como que unha... Pero que as táboas están como saídas, ¿no? Como que claramente hai algo detrás, ¿no? Entón, bueno, pues... E outra cosa que pregunto tamén, o sea, a pesar de gostar do filme, e si que lle vexo un pouco tal, ti alugas unha casa e non comprobas as habitacións, o sea, quero dicir, non das a volta nos pisos mirando polas fiestas. Pero hostia, a casa é grande, igual non lle xa, tío, pero eu que sei, precisamente por iso, imagínate que tes unha familia arriba vivindo e non te enteras, imagínate un rollo estilo Parásitos, sabes, de que de repente vas pola casa e no ático te salía 5 persoas. Habería que darlle unha volta. Pero sí, perdón, Churi, estábamos en que ela rinca as táboas. Bueno, accede a unha estancia, non? Que se ve que era a estancia onde vivía o neniño. É unha caixa de música que, cando abre, é exactamente igual ao que está a compoñer el, non? E atopa, bueno, pois ali unha cadeira, saca a cadeira de rodas, un caderno que pon 1909 e as iniciais. Entón é cando xa di, bueno, que lle din, pode ser unha coincidencia, non? Que coincida o que está a compoñer co que son, non? Que coincide en tempo e as notas e todo. E sai cando o tipo se queda todo mosca, non? De bueno, que hai algo que está intentando comunicarse comigo, non? Claro, esa fantasma que utiliza a súa dor como canal para entrar aí, porque ten a sensibilidade perfecta para que entre en contacto comigo, tal. Non sei se xusto despois cando xa fan a sesión de espiritismo esta ou... Pode ser. Sí, creo que sí. Antes da sesión de espiritismo, que cando el se decida facelo, é a primeira vez que cae a pelota polas escadas. Bueno, e sigue investigando, ¿no? Porque cando fan a sesión de espiritismo, a medium pregunta directamente si é... sí, porque vai con Claire aos arquivos vellos, estos que son... ¿no? Sí, bueno, non sei como se chama, isto que son microfilms ou algo así, que están aos xornais, e atopan o de que morreu os donos da casa, que lles morreu unha filla por un accidente na rúa, tal, entón outro día está como a miña nena. Carbón. Esa é outra das críticas que eu teño ao filme. Porque, cabe dicir, a ver, se o fantasma que se vai comunicar con él, ¿no? Morreu exactamente igual que a filla, pues hai como... ese non é o fantasma. Xa. Pero se eso fose así, aí habería como unha especie de desafío emocional, ¿no? O protagonista pues, se estaría enfrentando otra vez a situación traumática, ¿no? Que viviu no inicio do filme. Pero outro claro, pero bueno, el pensa que sí, que é por iso, e logo está a reviravolta de que, claro, que non pode ser ela porque había outro rapaz co que se cometeu unha atrocidade, tal. Pero xa está, quero dicir, digamos o potencial dramático que tiña eso, pues... Eso sí é unha coincidencia. Claro, pero porque o cativo a fantasma sabe que o seu caso non o coñece ninguén, non que o que quere, claro. Pero sen embargo sabe que en gato tipo se poña a investigar con pouco que rasque, vai ver que na súa familia unha nena morreu como súa nena. Entón, que ten por certo que vai seguir investigando. Un pouco pillado polos pelos, eso. Pero bueno, creo que caso eso, que hai unha nena que morreu e ya está, e vamos a facer o espiritismo. Sí, pero claro, o neno
o neno fantasma Joseph Carmichael original fía moi fino porque é moi intelixente e dá por feito moitas cousas que van pasar, que vai facer o tipo o Russell. E o tema é que este fantasma faise adulto intelixente sendo fantasma ou segue sendo un neno que desde a perspectiva que te dá o alén, ¿no? O sea, como que tes máis perspectiva, ¿no? Digo, non sei. Sí, boa explicación. O sea, por unha banda eu creo que segue sendo un cativo, non? Porque claro, non vas medrar porque estás aí nese limbo, o sea, non vas nin para diante nin para atrás, pero sí que é verdade que cando levas 100 anos vendo pasar persoas podes aprender moito do seu comportamento, inda que se xa da mentalidade dun cativo. Además, por pura experiencia. O cativo está morto e capaz de mover cousas e tal, o sea, prácticamente o cativo ten superpoderes, ¿no? Entón, bueno, decir, sí, a ver, hai un par de momentos que son moi efectistas e tal, pero que claro, é todo poderoso o rapaz, madre mía. En calquer caso estamos falando do rapaz porque o fantasma non é rapaz. Claro, isto sabémoslo na sesión do Medium, previo pasa a famosa secuencia da pelotiña, que basicamente que cae a pelota polas escadas, a pelota da cativa del, el colla a pelota, vai a a ponte, tira a pelota, porque xa di, bueno, non podo soportar a dor, claro, non? De ter este obxecto na casa. Pasa páxina e tal. Claro, por fin está co duelo, non? Xa superando, tira por unha ponte a auga, e cando volta a casa, a pelota volve caer. Entón o tipo que ata o momento dubidaba, porque ver un cativo morto nunha bañeira non parece motivo suficiente. Estou así sufrindo e tal, claro. Igual se me foi a olla. Claro, bueno, que entendo que tamén pode ser xoque ou que sei, cousas que tal. Entón aí o tipo decide, bueno, vai falar con un sabio, ¿no? Que lle di, unha medium, isto é o que precisas. Que, sí, bueno. Digamos, outra cosa que non me acaba de cuadrar moito é se o fantasma do cativo é capaz de sair da casa, coller a pelota, claro, devolvela e tirar outra vez polas escaleiras, é que o fantasma do cativo pode sair da casa, buscar ao tipo que o está suplantando e acabar con ele. Claro, pero que o neno non sabe quen é. Pero a segunda... O neno non sabe quen é ata que o outro o atopa e o cativo toma medidas. Pero a segunda bola pode ser unha representación desa bola, non? Tamén é verdad. Pode que non sexa física. Certo. Moi ben tirado, Miguel. Bueno, a mí sí que eu non lembraba que o asunto da que a bola fora da filla, non? Volvendo a ver o filme foi como, hostia, que pensaba iso, non? De, hostia, a fantasma viaxou ata a ponte, recolleu a bola, voltou máis rápido que o outro en coche, pero que a fantasma agardou aí na escaleira que chegara, non? Para decir, agora vas a flipar. Claro, pero que a fantasma sai varias veces da casa. O que pasa, sí. Eu a teoría que teño é que o neno non sabe contra quen ir, o sea, non ten o coñecemento de con quen amañar as contas, non? Vale. Claro, pero sí que sai. Bueno, eso, non sei, que íamos que eso, que é Joseph, que non é a cativa. Claro, medium. E pero que resulta que Joseph é o senador, que teóricamente, o senador co que se cruzou anteriormente. Carmichael. Not the original. Not the original. The fake. Claro, que o rollo é que, o sea, cando descubren isto, non? Na sesión da medium, non vos parece que está a hostia de ben gravada? Xa a nivel técnico. Se es que como que están na mesa, a ver, hai planos bastante cenitais, non, ao longo do filme como para ver esta presencia, non, omnipresente e tal, pero cando é a sesión da medium como que baixa e comeza a rodealos, sí, baixa para as escaleiras, con planos longos, a música é brutal. Sí, a música é brutal no filme, e comeza como a rodear a mesa todo o rato, é bastante, bueno, é o plano estático da medium, o plano detalle dela escribindo mentres vai facendo as preguntas e logo voltas á mesa, que gustoume moito como está rodada. E bueno, aí aparecen as anotacións que fai a medium, non? Bueno, el comenta, non? Podo gravar a sesión, hai algún problema? E non, tío, grava o que queras e tal.
E bueno, logo repasando, non? Bueno, cando se piran, non? Bueno, hai ali un momento que poñen o cono plateado. Que é ese cono, por certo? Non teño nin idea. Sí, é verdade, moi Cousas curioso, de medio. non? Sí, pero ademais tampouco é que teña unha función máis aló de sinalarte que está presencia ali, non? É quizáis como unha antena, algo así como para canalizar. Porque, bueno, cando a outra está escribindo, dices, vale, pues está escribindo que lle está dictando Ya escritura automática. pero esa cousa metálica. Sí, comeza a vibrar. Igual sí que é o que di Miguel, non? É un obxecto fácil de mover, será aluminio ou algo así, de pouco Sí, peso. se lle das cos eonllos a mesa, igual. Sí, claro, que antes lle comentan aí no orfanato que fixeran moitas probas con diferentes mediums e o 99% era todo falso, pero ese 1%... Buah, esa que era brutal, lévate a esta que a hostia. Sí. E bueno, a sesión remata de forma violenta, non? Rompen ali un copo de cristal. Se voando. E bueno, outro deses momentos, non? Que diste, bueno, agora pira todo Dios, eu me quedo aquí solo, que diste o tipo ten unha entereza. Iba a ser eu. Bueno, boas noites, tal. Xa recollo eu aquí, sabes, os cristais e todo. Bueno, decide volver a escoitar o que gravou, non? Está moi guai ese. Aí pues, terrorífico, non? Escoitas a Joseph, non? Si, como vai para atrás, como intenta facer aí que se escoite mellor, o son este de rebobinado que parece que vai rítmico, que é todo como sí. está moi guai. Ollo o audio deste filme mesturado ca música, mesturado con todo, ollo o audio deste filme. Claro, chama a Claire, non? Bueno, tens que escoitar unha movida, tal. E bueno, mola porque hai un elipsis aí non que se ve que ela xa escoitou a movida, non? Está a chorar. Neste momento, non? Que está ali en plan, non podo con esta movida, tal, e vai, chega a zona da escaleira e está a cadeira de rodas ali, que tamén é como, hostia. E no momento cando tamén... ides a ir por patas claro, non, que la queda petrificada. E no momento, xusto antes de eso, é cando vemos o asasinato, cando se nos ensina o asasinato do neno. Sí, que terrible. Que terrorífico. E descubres que son os golpes que escoita él, non? Que é terrorífico, joder, como está grabado, además, é terrorífico. Sí. O sea, agarrando dos nocellos, porque non é especialmente explícito, o sea, case todo do asasinato, o sea, son planos xerais ou son o pai agarrando os nocellos do cativo. Joder, é arrepiante, tío, é arrepiante. Non dá moitas explicacións do motivo do crime tampouco. Sí, o tema é que se o seu fillo morría antes de cumplir 21 anos, certo. A súa fortuna, a súa herdanza tiña que ir a eso, claro, porque a obras pasta benéficas tiña muller, non el. Claro, era que o avó quería deixar a fortuna familiar ao seu neto. Entón, que estaba dormindo, entón non... Eles pensaban, claro, pero este rapaz é moi endeble, está a piques de palmar. E de feito non podía ter máis nenos coa muller, porque a muller morreu no parto del cativo. Cando a súa filla morreu, o tipo dixo, estou fodido, porque a nena morreu e só me queda un cativo enfermo que non vai chegar aos 21. Non vai chegar aos 21, Entón fai o changeling. Sí, aparte colle outro, marcha para Europa, non? Sí, claro. Non está curado. Chega a Primeira Guerra Mundial, non? E claro, decían, os de feito explican, non? É perfecto, non? Te colle a guerra e ti cando voltas o neno medrou e que che di que ese neno non é... Claro, non o curaron. Cando o seu pai di que é. A nai non está para comprobalo, os avós están mortos, a irmá tampouco está. E que o neno E o orfo está encantado, claro. Do ADN Nino. Bueno, ADN naquela altura, claro, nada, e o novo estaba educado para facer as cousas que facía outro. Claro. Entón... O sea, ti veches o tempo suficiente como para convertir a outro neno nese neno. Pois é. Que claro que este novo o novo
Joseph Carmichael, el sospeitou durante toda a súa vida, pero tampouco deixa claro se o sabía realmente. Eu coido que non, por iso reacciona así a pero posteriori. que o sospeita. Claro, unha negación de que seu pai non podría facer algo así porque seu pai era maravilloso. Claro. Pero sí que debes saber, ¿no? Se te collen con 6 anos, sospeita. levante a Europa, igual tes unha lembranza confusa dos primeiros anos. A Pero guerra, joder, ti pues. realmente cantas cosas ben lembraste con 5 anos. Lembraste de cousas. Pero tamén te pode dicir o teu pai, non? É que estiveches un tempo nunha escola, eu que sei, podenche contar 1000 milongas, non hai ninguén que che diga que non. Xa. Bueno, pues... sí. Bueno, aparece a cadeira de rodas. E hai, xusto despois deso, aparece a señora esta, a Minnie, a bella que está conchavada con Carmichael no the fake Carmichael, para avisalo, ¿no? De que están indagando. Sí, sí. Están aí. É un placer servirlle, tal, o sea, hai unha especie de adoración. Eu aí sí que vexo algo turbio. Sí que ese o fake Carmichael xa está para retirarse, ¿no? É un señor moi bello. Sí. Ahora que está na súa casa coa bata de Hugh Hefner, Sí. a decoración de Drácula dos 70. Tírase todo filme con esa bata, quitando cando está na ópera ou tal, tírase todo filme coa bata de raso vermello. Pois sí. Bueno, sabemos tamén polo en algún momento cando se mostran os planos ou non sei que digamos hai un pozo no que Sí, porque o neno falalle dunha cadeniña, non? Unha medalla Sagrado Corazón. Pero que Sagrado Corazón é onde sacan o do orfanato. Sí. Agora non me lembro exactamente como chegaban os dos planos porque tiñan un rancho. Claro, porque tiñan varias propiedades, e unha destas propiedades é unha casa que está agora habitada por outra persoa. Van como registro da propiedade. Pero o neno na sesión falaba algo do pozo. Sí, o neno na sesión o que di é a miña habitación, o meu pai, medalla, Sagrado Corazón, pozo. É todo o que di o neno na sesión. Cando aparece o pozo nos planos que xa non existe, porque non sei cando tate. O cativo está no pozo. E va a falar ca muller que habita nesta casa e mandaríate a merda, pero xusto cando me dis que fixes. Ese momento é a hostia. Sí. De feito, bueno, é o momento que me arrepiou cando era pequeno. Que lle di, non? Bueno, que ias dicir? Non, pois, mira, xusto a miña filla tal está guai. Esa noite, non? Cando fixeron a rollo medio, a sesión esta tal, despertou na súa habitación e comenta que viu un neno moi pequeniño, non? Casi como un anano, afogado mirando para ela, non? Hostia, esa descripción é horrible, non? E logo cando ves que a nena esperta, non? E vai así como medio zombie cara a súa habitación. É un plano que é a hostia tamén, porque dende o chan, non? E de repente o chan como que comeza eso a moverse como se estiveras realmente debaixo da auga. E o contraplano do neno afogado, hostia, mira, eu de pequeno é para cagar patacas esa secuencia. E a música e todo, como sei que vai pasar algo horrible, non? Dame a hostia xa, non? Eu de pequeno cagueime tanto con eso, tío, que tiña medo de despertar na miña habitación e ver un neno no chan, o sea, que non lembro con que idade vin ese filme, pero que me quedei tocadísimo con ese momento. Claro, acto seguido desa escena, non sabes a motosierra, non? Sí, vamos quitar esta merda fuera, non? Que a nai comenta que se puso e nunca vin a miña filla poñerse así, non? Sacarían de aí a movida de The Ring. Tamén o pensei. Tamén pensei non tamén. Porque é a mesma progresión, sabes, de pasan cousas, non sei moi ben o que acontece, pozo, bueno, no caso é dun vídeo, non? E aquí, pois que se descubre na propiedade, a furar no chan e o pozo. Si que a nai pois entón non sei que teríamos que facer. O que queredes facer é reventar o chan.
Claro, e déixame pensalo, a nena ten outro tal e di, no, isto que por certo, vaya casita, ten a paisana. Verdad, joder, eu asinaba por unha sixa. Hostia. Sí, con neno morto. Con neno morto, vale. Convido a tomar pipocas de millo e fago amistade, tío. Que cabía por esa habitación así polo lateral, pero bueno. Sí, hai un cemiterio indio debaixo. Parvadas, biches que casa, joder. A praia. Ademais, non pomposa, non chalé, a casa guapa, sabes, unha casa aí a beiriña do mar, que cousa máis bonita. Pois eso, pois encontran os osos do The Real The Real Carmichael. The Real Joseph Carmichael. De feito mola, non? Que se mete ele. Atopei, hai algo aquí, un amán. Está outro ali de, como un amán. Non sei, pois viñemos buscar un cadáver. Non sabes que estamos buscando, tal. Mola un momento madera, sabes, que chegan, quero dicir, non sei por qué neste tipo de filmes, ou igual en Canadá, a madera non fai moitas preguntas. Pero está en Estados Unidos. Unidos. Está ambientado, sí, en Estados Unidos. Claro, pero bueno, me refiro, non fan, o sea, como, aparece un cadáver. Sí, oye, ti como sabías que tal? E que ademais como que disimula fatal, ¿no? Porque ni sequera se inventa un rollo de no, pues queríamos cambiar as arquetas, ou que sei, unha movida destas, no, é como, no, supuestamente non sei quién es. Exquisito buque. O sea, que de verdade. ¿Sabes? Non vou voltar pola noite, no, para nada. Sí. Nada, ni cintita de crime scene, ni nada, o tipo entra ali, volve a excavar e encontra a medalla do Sagrado Corazón. Bueno, sae. Sí, sae que eso que será feito como Está ao revés, verdad? Sí, está grabado tirando para baixo. Eu pensei, non sei, pero seguramente. Sí, eu tamén. De feito, se te fixas, notase nas xuntas das argollas e tal, que está movéndose do revés. E bueno, claro, por fin ten aí a prova, ¿no? Definitiva. Pero, claro, como a toparon de xeito irregular. Claro. E non a podes deixar aí e que o día seguinte a tope a policía. É dicir, está isto cheo de pisadas. Sabes? Vostede voltou aquí para a noite? Non. Bueno, vale. Claro, é como algo que ten que resolver de xeito persoal, non? Tendo tamén o punto de que quere solucionalo el, non? Como que o neno confiou nel, entón el quere solucionalo, pois como que falábamos antes dos señores que se toma a justicia por su mano, ¿no? Sí, o Liam Neeson de aquela. Sí, claro, que logo vai aí ao fake Carmichael, do senador fake Carmichael. Sí, monta así un numerito, non? Así un pouco. Sí, non podía esperar que eso acontecería. Mira esta medalla. Se tirarían 50 señores de seguranza, sabes? Non sei. Xa. Bueno, que eu creo tamén que o paisano, o sea, o Carmichael fake, como que ata o momento non tiña ningún medo real de que nada deso puidera ser real, ¿no? Entón, o tipo dinlle, están investigando tal, non sei que, o tipo, bueno, de feito tarda, hai un momento posterior a eso, bueno, que xa vereme tal, que cando di, bueno, damos o seu número, non? Como que está tomando todo medio de brincadeira, non? Sí, feito no aeroporto di, quen era ese, tal, e se queda así como dándolle, non? A cabeza e tal, e como, nada, un grillado. Un pirado, vámonos. Non como que di, isto non. Ni me vai ni me ven. Exacto. Sí. Pero bueno, pero queda ya aí o tema ese, porque sí que viu a medalla. Claro. Que a que le va el. Claro. Que lle conserven a vista con 80 anos, de 30 metros, ai, a miña. E aí póñense en marcha todos os mecanismos do poder turbio, non? Sí, porque mandan un poli a chuchar a George Scott. Que xa ten cara de madero corrupto, verdad? O tipo, o sea, non o pode evitar. Bo casting. Sí, bueno, chega a súa casa, non? E ao principio unha conversación máis menos normal ata que lle di, mira, non te metas aquí porque
te vamos a reventar. E devolvelle a medalla. Claro, dalle a medalla. Teño que voltar aquí cunha orde de desmantelar a casa, de atopar a medalla e tal. Men son eu e lle digo, tenta o colega, tienes aquí 4 pisos. E o tipo de... Como fagas unha depolición destas con dinamita e tal. Estarei aquí agardando e tal. E, bueno, ten no pozo, non? Bueno, pozo non, bueno, sí, no bolsillo e tal, non... No pozo. Sí, pensé que sería confuso. E nada, bueno, ese momento que susto Claire está indo cara a súa casa, non? E chama de, hostia, que hubo un accidente aquí. O accidente está moi curioso. Que como que rompe o espello e ten a visión do tipo así dado a volta. Si, hai un elevator horror. Que o que vos digo, que o cativo sai da casa, o cativo é o que mata ao policía corrupto. Damian aí. Claro, porque é o que quere soterrar a historia de novo, está axudando o outro. E o cativo xa se dá conta, xa sabe o Madero e polo tanto sabe quen o suplantou, e aí marca. Claro, pero eu tamén logo imagino a fantasma do Madero dicindo, comunicándose con alguén máis, en plan, aquí hubo unha injustiza comigo, asesinaron e tal. Loita de fantasmas. Pero bueno, sí que comentaban que era un accidente moi raro, que non tiña obstáculos na estrada e tal, e que o coche que ficou dado a volta. Moi misterioso. Como bo policía corrupto posiblemente iría tamén chuscao de tal. Sí, claro, como bueno, un whiskazo e a Exacto, dormir. estaba cheo de alcohol o tipo. En cada caso, Fake Carmichael, bueno, pues vamos falar con este señor, ¿no? A ver que quere, que canto diñeiro quere. Sí, a súa primeira resposta, non? Cantos, non? Porque el no inicio cree que unha chantaxe. Claro, imagino a personaje de Joseph Scott diciendo, pero se estou forrado. Viche a casa que teño. Claro. Senador Fake Carmichael. Viches como encha a aula da universidade, viches a casa que teño, estes de coña. Que é verdad, a xente que ten esa cartera que di, no, a mí non me puedes comprar con dinero, sabes? De todas maneiras, o curioso é que é a vida, ¿no? Porque esa xente se deixa sobornar igualmente. Igual nos fai falta, pero igual o que pasa é que logo tens que devolver certos favores. Exactamente. Concordo con Churio. Mais que querer máis é que tes que abonar o que xa pagaste, ¿no? Digamos. Bueno, que quero dicir, eu non creo que ninguén chegue a rico sendo honrado, non? Entón a xente que chega rica normalmente ten uns rasgos de psicopatía que te cagas. É xente que non se preocupa de... Se pensas, por exemplo, no... que sei, por un caso así como moi tal, ¿no? A familia real, ¿no? Está metida en chanchos, non sei que. ¿Para que te vas a meter en chanchos? E tú xa tens a vida solucionado. De nacimento, de verdade. Porque supoño que tamén serán chachos que te dan ainda máis poder. Sabes o que quero dicir? O sea, igual non te chega simplemente con ter o poder que che dá un título nobiliario, queres máis, non? Eu sempre pensei que é como un xogo para eles. É como, podo facelo, a ver se son capaz de conseguir isto, porque... Ademais non eres punible, joder, que me che dá? Sí. O sea, é así. Porque dicir, non tes a necesidade tampouco. Joder, pero non viches o último rollo de aristócratas, imputados e tal, que ainda están sorprendidos porque a xente lle parece mal que saquen a fortuna do país e deixen 10 euros na conta. E din, pero vasme imputar, no? E que están como hostias sorprendidos de que se lles poide imputar. Porque é o que ten ir pola vida, como dicían os de Mamaladilla, abriendo el camino a mandobles con la visa, ¿no? O sea, al final acostumaste a esa dinámica. Xa, bueno, en calquer caso, John. Sí. Non ten precio. No. John é un señor íntegro. Claro, que eres justiza para Joseph. Para Joseph, de real Joseph, de original claro. Joseph. E nada, tensión aí entre The Fake Joseph e John. E comezan as movidas heavies. Pero eu creo que John aí fai ben, porque colle e lle di, mira, a miña labor era transmitirte isto. Queda transmitido, toma a medalla, non quero cartos, non quero nada, pero que saibas que isto é así. De feito está guai, porque volta para a súa casa, casoplón. Que queres que faga? Claro, hai unha discusión entre Joseph e... porque imagino que The Real Joseph, ¿no? Estaría, bueno, claro, a esa medalla xa está, ¿no? Agora que... The Real Joseph está frustrado. The Real Joseph quere sangue. The Real Joseph, tú estarás contento, pero bueno. Claro.
Entón, de real, Joseph decide tomar cartas no asunto. O sea, persigue a Claire coa cadeira de rodas, que esa mola moitísimo. que mola bastante, verdad, esa secuencia. Como E a comeza a liar pardísima, Joseph. Aí xa di, bueno, Sí, xa sei contra quen teño que ir, e pide Tamén pista. Claire que ovarios, non? Porque chega aí... Pero porque escoita o outro chamando a... Lle fai a de Predator. Joseph fai a de Predator, exactamente a mesma. Hostia, pero xa cando estás na habitación do cativo ali a escuras, non te responden, é como, hostia, que bueno, eu personalmente estaría cagado. Os personaxes deste filme creo que non sobrevivirían a un filme de terror onde a fantasma é chunga, sabes? Porque unha fantasma Pero bueno, madre. se ten ese magnetismo co que dicíades, non? Co protagonista di, bueno, eu por él subo até xa, pero a fantasma é Casper, sabes? O sea, non é nada revoltoso, o sea, é un tipo, bueno, un neno bastante comedido. Porque non lles interesa ningún dos dous, o que lle interesa a outros. E bueno, é a persecución, non? Coa cadeira de rodas que, bueno, que está bastante guai. Pero volvemos ao mesmo, é bastante arrepiante, é super sinxela, non fai fallo especial, o sea, é poñer a cámara arriba da cadeira e perseguila empurrando a cadeira, sabes? Credes que foi unha inspiración para Evil Dead? Pois sí, posiblemente. Non pensara, pero pode ser, non? Quer dicir que está grabado así como, sabes? Sí. máis que esa parte, eu creo que na triloxía de Evil Dead, de feito, hai unha parte onde persiguen ao prota, pero con cun obxecto, non a cámara baleira. E aí sí, aí eu creo que sí, que sacaron de aí. Non me lembro que era, tería que miralo, calé, pero... Sí que os planos de fora de Evil Dead era o Sam Raimi en riba dunha motiña. Sí, levaban algo que ia apartando as follas, non? Unha especie de ventilador ou algo así. Para habernos matado. Bueno, pues nada, aí estamos no clímax da movida. Vale, pues nada, comeza esta discusión na casa, non? Entre eles, ao mesmo tempo que o fake Carmichael está vendo as dúas medallas, non? De pon a outra en riba da foto do seu pai, non? E comezan as dúbidas sobre o seu maravilloso pai era un asasino de nenos. E bueno, se dá para mí unha das mellores escenas do filme, non? Que antes de que lle deu a pechusque ali o fake Carmichael, que comeza a vibrar todo aquelo, non? Ves o reflexo da medalla no seu rostro, e George Scott ve como sube o fake Carmichael pola escaleira, non? Que unha representación. Sí. Claro, eu estaba confundido en ese momento. Ante que entra na estancia e ve como o seu pai afogou o outro neno, non? E cando lle dá o patatús e morre, non? E bueno, non me lembraba dese momento concretamente. E bueno, me parece como caen as escaleiras, como caen, que está todo aí en chamas. Sí, pero tendo en conta que the fake Carmichael ni siquiera estaba realmente ali. Claro. Para que tiras as escaleiras? Que te cargas as escaleiras e total non... Porque xa está entrando el. O sea, él non está entrando físicamente, pero él o está levando, non sei se nun plano espiritual ou como sexa, o sea, fake Carmichael está agarrado a unha mesa mentre a mesa vibra, que como se o neno pois o poseera e o levara á mansión. Fai todo moi efectista tamén, porque quere que sinta como o terror que sentiu el, vexa o asasinato, e incluso non sei se que quede atrapado tamén como unha fantasma, non o sei. É como a vendetta do cativo, xa sabe a por quen ten que ir e vai a morta por el. E ainda que físicamente morra dun infarto coa bata de Hugh Hefner na súa casa, espiritualmente está ali. Sí. A ver, como hacer eso? E bueno, a mansión arde, así remata o filme, non? Un plano de despois do incendio e tal, coa caixiña de música,
se abre, non? Comeza a melodía e se escoita un riso, non? Pero escoites un riso na versión traducida ao castelán, Sí, na original original. non hai. Vese a cadeira, a caixiña, remata. A caixiña sí que bota música e tal, pero... Sí, tampouco dice que no videoxogo Silent Hill Estaba pensando no videoxogo de Changeling, estaba pensando. Bueno, creo que non hai. Podería. Hai unha escena final que a sacaron tal cual desa subida de fake Carmichael polas caleiras. Bueno, alguna cosilla máis a decir desta movida? Na secuencia final o de Claire, o sea, neste filme trata moi mal as mulleres, tío. O sea, a secuencia final é como, ai, que susto, más gordo en la silla de ruedas. Nada, vete al coche. Espérame en el coche. Ela volve e é como, ai, está todo ardendo, non podo abrir a porta, e abre el dende dentro. O sea, a persoaxe dela é un cero esquerda cando chega a chicha, sabes? É como, de feito, a sacan da escena. Sí, a mí eso chamou a atención tamén. Ainda que podes interpretar de, hostia, eu te metín neste brete, igual aquí vai pasar algo, non quero que palmes. Como que algo persoal entre... Pero bueno, xa non é persoal entre eles, porque a Claire xa estaba metidísima no asunto, non? Ela foi parte de todo o proceso. E logo eso, vai ir a buscalo e van a sair xuntos dali, co cual... Que a pobre non pode nin abrir unha porta. Tal e ai, e abre outro dentro empurrando con a man, sabes? Está fantasma aí. Claro, entendo eso. Cope na porta. Hai un puntal fantasma posto. Sí, no, gustoume, simplemente eso, que na secuencia final Sí, no. O comezo e o final deste filme non é moi amable coas mulleres. Sí, eu penso que igual sí que nese momento final podrían pasar perfectamente xuntas por esa experiencia, esa resolución. É que na secuencia final o cativo tira a lámpada, tío, a él. Sí. Que é como cando se puxo chungo que xa ten a súa vendetta e dis, tío, oye, ollito con The Real Joseph, está sacando a súa Real Carmichael. O sea, efectivamente, Real Carmichael amarra o poni. Claro, é un cativo cando se enfada que non atende a razóns tampouco. Un perrinche. É unha pataleta, sí. Bueno, pois hai que decir que non comentamos que este filme tivo un orzamento aproximado de $6 millóns e doblou. Fixo, bueno, 12 así, en billeteira. É porque todo decorado, que eu non o sabía, senón este filme, se atopas unha casa a casa, podía telo feito cunha mierda. Sí, a fachada falsa, teño entendido que custou $200,000. Joder, pues está bastante conseguida tamén, non? É dicir, tú ves o filme e dices, bueno, un pastizal da época. Logo os interiores costarían os interiores son espectaculares, os interiores son unha casa tal cual. Sí. Bueno, pues sí, e logo, claro, que faría no que sempre comentamos nos videoclubs tal, sería moitísimo porque é unha peli moi de videoclub. Completamente. Pois, non sei, que máis comentar desto? Así como curiosidade, o director tiña medo de traballar con George Scott porque se ve que tiña fama de ter así un carácter... Ser complicado, non? Sí, que el viña de ter un Oscar, non? Por Patton, que non o foi recoller. Sí, que non. Que as ceremonias eran como 2 horas de desfile de carne que non lle interesaba. O sea, non foi por nada político ni nada. De feito dixo que foi o primeiro, tal que non avisou que se lle daban que non foi recollelo. Pero Marlon Brando mandou a unha indígena a recollelo. Pero, joder, ao fin e ao cabo si é político. Que se me dades, unha ceremonia é un desfile de carne, unha vanidade, é un acto político tamén, Bueno, sí, visto, sí. Bueno, o tipo se olía que o ian yo dar e antes da ceremonia avisou de se me ides dar o Óscar e tal, que saibades que non vou ir por ali. Si, logo tamén dixera que el non consideraba a actuación como unha competición con compañeiros. Eso é moi político tamén, Oye, caime ben ese señor, non? Eso sí. Bueno, que estuvo no exército tamén. Como? Que era militar. Bueno, entón non me cae ben. Bueno, tiene sus luces e sus sombras. Para facer de pato, non? Eu teño entendido que para este filme tamén aprendeu a tocar o piano
o momento que toca cos outros músicos e tal, está tocando el. Bueno. Actores del método, tantos pirados. Sí, en plan aí de Luis e tal. Todos pirados. E iso, non? Que tiñan medo del, pero só hubo un momento así que foi problemático, non? Porque o tipo levaba 2 semanas xogando unha partida de xadrez consigo mesmo. E pasou un tipo por ali e reventoulle. Tirou todas as pezas e tal, non? De aí ven o da mansión Chessman. De que o tipo lle molaba o xadrez. Teño entendido que o caso real que dicía Miguel do que escribiu, digamos, o tratamento de guión, non? Que sai nos créditos, penso, tal. Sí. Vivía a casa onde vivía era Chessman, non sei, Street ou algo así, que de aí tiraron. Si, este tipo pero non era, estou seguro. Era Russell algo, era como como apelido do proto. E que tamén, atoparon habitacións selada e que consultou con un colega arquitecto e tamén mirando os planos que había unha habitación oculta que era exactamente, prácticamente todo o mesmo, que era de verdade. Bueno, máis cousas. Sabemos que tal foi recibido isto pola crítica, imagino que ben, non? Okay. Non sei que Scorsese ten unha lista de filmes de terror, non? E ocupa o posto número 11 como dos filmes máis terroríficos. Estou vendo que Roger Ebert morou tamén, que di que está que é un grande filme de casas encantadas e que bla bla bla. Sí, arrasou nos premios de Canadá. Spielberg tamén. A fotografía, non? E en Rotten Tomatoes ten 83%, o sea que sí. Foi ben acollido pola crítica. Que Amenábar adora o filme. No, sí. Eu comentou en varias entrevistas. Sí, home, ves, los outros como hostia, sí, hai homenaxes, non? Que, bueno, nosotros a mí un filme que do que gostei. Sí, anti los otros. Eu non a vi porque me fastidiaron o final un deputado do PP no Parlamento Español. Xa. O spoiler máis famoso do Parlamento. Sí, cabrón. Bueno, vou a ver igualmente, porque, bueno, me parece unha tontería non ver un filme. Bueno, pues acabo de dar con un bueno, encántame. Acabo de dar con un dato que non sabía. Queres que che dea un dato? Cale? Bueno, que en 1987 Lamberto Baba, fillo de... Sí, que o lín. Xa sabía vos. Pero lín a sinopse de outro filme, non entendo porque... Vale, pois fixo Until Death, vale? Until Death, que é un filme... Bueno, título italiano Per Sempre, né? É un filme feito para televisión e que foi vendido como secuencia de... Sí, non oficial, pero sí. Os italianos os italianos de Alien sulla Terra. Sí, Terminator. Zombie 2. Sí. Pues, pero logo fun a buscar información sobre ese filme e non ten nada que ver, non? Non entendo por qué. A ver, Linda, Joy a escola e o seu amante Carlo, David Brandon, cometen un horrible crime. 8 anos depois, eles asesinan un señor. Un signore. Sí, un signor e la ragazza stava incinta. La ragazza stava incinta quando asesina il signore? No, che asesinan a ela. O sea, asesinan una ragazza incinta. Hai intercorse since then they are running a small terra, non ten nada que ver, o sea, non ten nada que ver. Claro, é que pero igual non era este, volvín e tal, volvín a firmar fin e pero que debe haber algún fantasma, alguma moeda destas. De todas maneiras, o que decía o Claudio Fragasso, ¿no? Era que a maior parte destas secuencias non oficiais tal non eran culpa dos directores, eran culpas dos productores que querían os distribuidores que querían distribuir a cousa como se fosse unha secuencia de un filme de éxito, ¿no? Relacionados para... Claro, eles facían o filme. Sí, eles facían outro rollo. Aí está American Psycho 2. Aí está. Pero que esa igual sí que foi planificada como American Psycho 2, o que pasa que é unha mala idea, ¿no? Pero que non ten nada que ver, refírome, o sea, que son psicos e que están en América, viva. Bueno, pues a tope
con os italianos, e non sei se queda alguna cousa máis que decir de Changeling. Que mola, que merece a pena. Bueno, non estou moi de acordo, pero... merece. O sea, quer dicir, para mí as críticas xa os fun dicindo, entón non vou insistir tampouco moito, non? Pero para min eso, creo que non aproveitan moito a traxedia de... O sea, que non era necesaria, en realidad, a traxedia inicial, e porque non aproveitan depois tampouco para... A ver, eu penso que sí, no sentido de que o tipo vai ali con certa sensibilidade. Esa está. E que o neno decide contactar con el por iso. Que a decisión sea a miticada de morreu a miña muller, a miña filla, tal, que está trilladísimo, pues sí, eso... Sí, a ver, quero dicir, enténdase como crítica... Debería haber un xénero viúvos e tal. Sí. Claro, pero que entón collerías a metade da filmografía existente. Sí, sí. O sea, quero dicir, dramas e viúvos, pelis de acción e viúvos, pelis de terror e viúvos. Faltan comedias e viúvos. Tamén hai a punta pala, joder. Sabes, cantas comedias hai, e que, de feito, bueno, non me lembro como se chama, a tipa de Damnless in Distress, a que fixo toda a teoría de Damnless in Distress, non sei o nome. Un arquetipo que ela analiza é moi curioso, que as comedias de viúvos onde aparece unha muller que es como helada del bosque, la que viene a arreglarle la vida, a sacarle la sonrisa, ¿no? É todo un subxénero tamén. Vale, sí. O sea, tamén está na comedia. Claro, a comedia la controlo un pouco menos, igual é o xénero que menos veo. Sí, eu tamén, a verdad. Pero quero dicir, comedia agridoce, o sea, non biches 1000 filmes inda que sexa na primeira, nun xantar familiar despois de tal, o sea... Sí, que diste, o tipo é un person, pero claro, que sufriu tanto que... Claro, e aparece ela... Voulle perdoar, claro. Sí, casi vou ser a súa mamá. As mulleres non somos centros de rehabilitación. Bueno, o sea, sento de base. Sí, pero sí que era a miña mítica. Claro, o sea, entón é todo, o sea, sería metade da filmografía. Eu o comprendo, pobriño. Claro. Sí, ninguén máis o comprende de feito, comprendo eu, que veña a dar un punto de luz na súa gris vida. A redimir e a salvar, non? O sea, sí, completamente. Pois, non sei, pois entón... Bueno, non sei, que decir, eu refirmo menos as críticas, que decir, non... me acaba de... parece que esteña en perigo ningún momento. Que comentaba, pero non te arrepiou, quero dicir, non te xeraba un suspense brutal, porque non é un terror de susto, é que é un suspense continuo. O sea, non te xeraba estos planos pola casa e ti estás dicindo que vai pasar, que vai acontecer, que vai acontecer. Pero non vos pareceu que era moi... o sea, como moi... evidente. Sí, o sea, que decir que non, como moi previsible, non? Como que bueno, tú sabías que o fantasma non ia por él e o fantasma que quería era pues, facer xustiza, ¿no? Con su caso e vía, ¿no? E entón como que todo sigue un pouco como no sexto sentido, ¿no? Al final pero o sexto sentido sí funciona, o sea, por susto. O sea, sei como evolución, quero dicir, houve un punto en que o cinema de terror abandonou o suspense, que logo quen o foi recuperou moi ben e meteuse no susto, na sorpresa. Esta peli, pero precisamente, joder, é moi complexo facer un filme de terror que funcione a base de suspense e baseándonos en detalles, porque non hai grandes efectos, non hai de repente un holograma do neno aí flotando, non hai un só susto, o sea, hai, bueno, o da cadeira de rodas ou tal, pero ni sequera ata o momento mítico da pelota non é susto, é puro suspense. É que a mí me funciona porque quero dicir, moi pronto o que está pasando e o que lle pasou ao neno, entón é o que dicía ao comezo, para min as historias de fantasmas funcionan cando me dá moita lástima o morto en sí, non? Es capaz de empatizar con que, joder, aí houve unha injustiza. Sí, entendo, o sea, eu estou de acordo contigo. É moi sinxelo facer un filme de terror de fantasmas poñendo en plan na casa e bú, e logo bú outra vez, non? Eu sei que dicir, a miña crítica non vai tanto por eso, non? Vai máis por eso, que me parece que como que o filme desaproveita moitas oportunidades de darlle unha maior carga dramática de... Pero porque un filme contido, non? Eu leo como un filme moi contido, moi contido ata que todo rebenta ao final, non? Como que a progresión é moi... non hai unha aceleración na progresión ata incluso na parte final, xa sabes, o sea, como que xa o río conflúe, o sea, as augas conflúen para sair ao mar, non? E cando estou facendo xestos raros, esquezome de que audio
claro, que non hai grandes, de repente, grandes descubrimentos que das tú, oh, Dios. De feito, cando atopan a cadeniña, que faltan, non sei, claro, 25 minutos, e que xa diste, saben que a cadea vai estar aí. Teñen que convencer a... Claro, e ti xa sabes que a cadea vai estar aí. Non é de repente que por outras causas e susto, atopas un cadáver. Pero justamente por eso, a min faltame ese tipo de vínculo emocional co filme. Incluso o que comentaba antes de esta deformación do espacio, ¿no? De gravar o espacio como se fose moi amplio, ¿no? Date a sensación de que é máis fácil escapar. Sabes, non é como un espacio fechado, non é como un... non é máis claustrofóbico, non é máis... Hostia, que a mansión é tan enorme, claro, que aí está outro tipo de angustia, máis que agobiarte por aplastamento, te agobia do enorme, das sombras que hai nas estancias no fondo. E esos planos expresionistas, non? As escaleiras xirando, e todo... E ademais, a mansión trátase de verdad como se fora unha persoaxe, unha persoa, non? Vala percorrendo estancia a estancia, escaleira a escaleira, é outro tipo de tratamento, non é un tratamento típico opresivo do terror, non? É outra historia. Dende logo é original, polo menos de plantexamento, estilísticamente original. O sea, historias de fantasmas hai moitísimas, pero así filmadas e así levadas, porque, joder, calquera outro director collería, o guionista collería e diría, pois pasan un montón de cousas raras, hai un increscendo, ti pensas que o tipo lle vai pasar algo malo, nun momento se descubre todo o petate, como pasa en The Ring, non? En plan de, oi, de repente, pum, descubres todo o petate nos últimos 20 minutos. Do reviravolta final, non? Claro. E non é un, oh, what the twist, sabes? Non é da mierda de Shyamalan, é que te vai preparando e te vai, sí, non gosto de Shyamalan, joder. Sí, que é unha peli de fai 42 anos, e que pode verse, que é como moi actual, pode verse agora, pode seguir ben, e non envelleceu mal. Non por curarme, total... pero a mí me parece todo o contrario, me parece moi antiga, parece máis antiga de 42 anos, parece como moi... Pero, inda que che parece antiga, crees que envelleceu ben ou non? Porque precisamente non usar ningún tipo de efecto digital e o ser tan sutil, cinematográficamente segue estando ben. Non hai algo que digas, tío, oh, que canteo, non hai esta cosa que lle pasa ao terror, non cos anos. A min, de feito, eso é algo que valoro, o sea, o feito de os efectos digitais xeralmente non me gustan, o sea, ten que estar moi ben integrados no que o tal para... E ainda así envellecerán mal, porque cada vez temos o ollo máis fino cos efectos e inevitablemente envellecen mal. Non sei, me parece como moi vetusta, como moi que non cuestión de gostos, non gostei esta. Usas vetusta porque a casa é unha persoaxe como Vetusta é unha cidade que é unha persoaxe nun libro, ou sea, é un quede consciente ou... O que, como? Claro, Vetusta é nunha novela destas, sí, de Clarín, de Clarín ou de tal, Vetusta é unha persoaxe, é unha cidade. É unha cidade, sí, pero non, utilizo máis en sentido como de bello, de vintage. Pensei que igual era un doble sentido. Non, así fino. Pero que sí, o señor é un bello nunha casa bella, con unha señora que é xoven pero é bella, de espírito. Sí, é todo como moi tal, pero creo que esa percepción podía vela incluso na época, porque estamos falando dos 80, ti pensa nos 80. O sea, hombreras y cardados e colorines, ¿vale? Mallas aeróbicas. Claro, o sea, e colorines. É do 80, dicir que é prácticamente dos 70. Sí, pero os 70 que son? Eu creo que se vía bella conscientemente, claro, no seu momento tamén. Sí. É probable. Home, se non metías moita máis cor, ten unha iluminación moi sobria, hai momentos que parecen case branco e negro, sabes, que é un expresionismo de que entran e saen de sombras, pero que igual... ata os vermellos son apagados, o sea, estéticamente é sobria, moi sobria. Creo que leva un pouco extremo, creo que igual intenta ir un pouco na liña de estes filmes de terror sobrenatural dos 70, tipo, que sei, eso, a profecía, Amityville ou unha destas. Sí, pero incluso Amityville é moito máis moderna de espírito. Claro, pero tamén é moito máis efectista, moito máis de susto, moito máis explícita. Ata cando amosan o asasinato neste filme, que ves uns nocellos sendo agarrados, ni sequera é un asasinato de sangue. Sí. O sea, fixestes un filme de terror sen amosar unha gota de sangue e sen poñer nada de xeito explícito. Con un body count de 2 persoas. Claro. A ver, ese momento horrible que
pasas durante media hora dicindo que serán eses golpes, non? Que escoitas, e joder, cando descubres que son o neno golpeando a bañeira, agónico, tío. É horripilante, non sei. A ver, un infanticidio, quero dicir, sempre harto, non? Sí. O sea, tal, pero hostia, como está filmado e todo, porque xa nese momento tamén, incluso cando nos ensinan o asasinato, hai ese plano tamén un pouco de miúxico, non, que está arriba, o sea, hai planos xerais dende arriba, absolutamente nada. Joder, e é o que di el, eu creo, non? Que como a amplitude a que te agobia. É un neno tan pequeno, nunha habitación tan pequena, que parece tan grande nese momento, unha bañeira enana, non sei, é como bastante arrepiante. Bueno, pues, para Pineda no. No, sí, no. Pero bueno, eso. Aquí estamos para mostrar as diferentes perspectivas sobre unha mesma cousa, ¿no? E nese sentido, bueno, pues, por ir fechando un pouco este bloco, poderíamos comentar un pouco cual sería a nosa parte preferida o que destacaríamos dentro do filme, ¿no? Por exemplo, Miguel, non sei, por dicir unha, pois quizás sí que sorprendeume bastante a persecución da cadeira de rodas, porque é como que un momento un pouco violento, é como que vai moi rápido, a tipa Claire está como moi fora de sí, claro, está asustadísima, e vai perseguindo, non sei, dun modo así como moi guai, pareceme moi ben, e logo ese último empurrón polas escaleiras, non sei, moloume bastante. Eu claro, tiña ese momento de cando era cativo que me arrepiou o do momento que está o neno no chan, no? Da habitación da cativa. E, bueno, voltando a ver o filme, me flipou o momento final de Carmichael subindo polas escaleiras, pero solo por trauma infantil voume quedar con ese momento que está moi ben construído, non? Primeiro a descripción da nai, non? Bueno, primeiro queren ir ali a perforar o chan, logo, bueno, pois mira, te diría que non, pero pasou isto, te explican a historia, logo a nena que casi como un estado de somnolencia erguese para ir ali porque ten que conseguir a Joseph o permiso para que desenterren os seus restos, non? Ese plano horrible do neno afogado e acto seguido a motoserras abrindo ali de permiso concedido. Eu quedome co momento en que Claire está chorando despois de escoitar a grabación e quedase nun plano completamente lateral contra a parede arrepiada. Total. Que ata se lle corta o choro, sabes, sí, que sí, ademais creo que é unha actuación boísima neste punto, o sea, que ela está conxelada e vemos a cadeira parada, o sea, es que nada acontece, simplemente unha cadeira, hostia. Sí, brutal, sí, a mí tamén se me ponen os pelos de punta, sí, que é complicado elixir, eh? Sí, eu quedaría con calquera destes que dicís vos. Non sei, a mí fíxome máis gracia que tal, pero penso que, bueno, que eso sí que me sorprendeu, o da morte do policía e tal. Sí, pero está ben feito. Sí, pero que, bueno, que en plan, toma, ¿no? Mira, isto, ¿sabes? Sí, isto non vai ser un problema, non? Non, porque isto, joder, pues agora vai vir a policía como acabou a policía. E bueno, eso resultou simpático, pero prefería calquera das tres que mencionamos vos, bueno, pues, incluso o do final de que Carmichael non como transportado psíquicamente, non, a ver o que fixo o seu pai, joder, que sabes, eu tamén valeríame calquera das que dixedes vos, porque parece un filme que está plagado. O momento pelota. Claro, sí, que omitimos por obvio. Que o único que me lembraba do filme era eso, era Boliña, xa está. O sea, da primeira vez que a vi, ¿no? En plan, como que a miña memoria apagou todo, excepto da Boliña. Que quizá obviamos por mítico, pero arrepiante tamén. O sea, ten un punto aí. E o que diste, hijo, de que eu non o sabía, pero sí que ten unha cadencia rara, a pelota no caer, non? Que parece... E o son, claro. Sí. Buah, é que a construción de son deste filme ademais, agüita, a primeira vez que cae como máis despaciño, non? Sacando volta a casa cae como máis seguido, de pam, non sei. Cando chega o chan non se rebotar, queda parada. Joder, hostia. Sí.
Bueno, pois isto foron así un pouco os comentarios que tivemos sobre The Changeling de 1980. Entón, facemos a breve pausa para a publicidade e volvemos de seguida. Benvidos a Procrastination. Entrevistas, cultura, Curiosidades, series, cultura, cine, ciencia, cultura, teatro. Procrastinar Non ocupa lugar. Bom, estamos xa no último bloco deste 17º programa da terceira temporada de Mal de Ollo, programa que dedicamos a The Changeling de 1980, e agora procedemos a clasificar, bueno, pues, as últimas cousas que vimos en recomendacións, mes e prevencións. Entón, comezamos por ti, Miguel. Pois eu fai un par de semanas fun ao cine a ver Morbius. Hostia, falan maravillas. Sí, o mellor filme de superheróis da historia, polo que lín. Joder. Vale, Morbius bueno, é un vilán de Spider-Man, e ten a súa propia peli protagonizada por Jared Leto, que eu non sei que fai ese tipo porque ten máis de 50 anos e parece máis xoven que a mí. É non sei. E non dá unha en cine de superheróis. Non escollo ben o tema. Vale, Michael Morbius é un científico cunha rara enfermidade da sangue, eso está investigando para curarse. Investiga, por suposto, combinando xenéticamente sangue con sangue de morcego. Que pasa? Que se converte en un vampiro na todas luces. Isto é parte do universo dos superheróis, un vampiro. Sí. Porfiria. Sí, non sei que tipo de... Pero, bueno, o resume. Non hai moito máis porque é todo tan plano, é todo tan o de sempre, o mesmo unha e outra vez. Ten un amigo que é o que Matt Smith, o segundo mellor Doctor Who, que tamén ten a mesma afección da sangue, tamén quere ser curado con esta cousa, pero claro, o seu amigo di non, porque é unha maldición, é o peor que te pode pasar. Pero bueno, se complican as cousas, o amigo non é tan bo e tal. Da igual, prevención, non? Sí. Unha basura. Eu estive intentado vela, porque me parecía como de terror e tal, pero depois vi as críticas e dixo, isto... Sí, non, é que se foi retrasando constantemente a súa estrea. Non sei se porque non había xeito de arranxar a historia. Durísimas declaracións. Sí que ten escenas de terror, de puro terror, que está aí con oscuridade, sustos e tal, e aparte, bueno, vampirismo. Agora que están facendo esta mistura e tal, porque dicen que este Doctor Strange e tal de Sam Raimi que tamén tira un pouco polo terror e... Non a vin aínda, teño moitas ganas, pero sí, escoitei o mesmo tamén. Pois, a ver, sí, Morbius unha merda. Vale, pues eu vou falar de unha serie que está en HBO, que é Minx. Penso que son 10 capítulos, medio oriño, así, e vai dunha rapaza, Joyce, que quere montar unha revista de corte feminista nos 70. Entón vai unha especie de convención onde ti presentas ideas de revistas, non? E están ali pues, un montón de editores a ver se mercan a túa idea ou non, non? Entón, bueno, ela presenta a súa revista, que se non me lembro mal era así como, non sei, o Mencer do Matriarcado ou algo así, non? E, bueno, na portada da revista pues saían así unhas mulleres nunha mani, non? E claro, a primeira resposta que recibe é como, por que están tan enfadadas, non? Entón, claro, non hai xeito de que venda a súa idea, pero ali coñece un editor así de dudosa confianza, non? Que ten unha especie de mini imperio de revistas eróticas orientadas ao público masculino, e
ofrécelle dicir, bueno, podemos facer a cousa, ao contrario, non encapsular a túa mensaxe, non, como explica, non, como cando lle das unha pastilla a un can, non, en ti ocultas dentro dun 12, non? Unha mistura un pouco rara. Entón, claro, sacan o que sería a primeira revista erótica orientada para mulleres, no que ademais de ter fotos de carácter sexual e tal, hai artigos, non, sobre pois a píldora, non, e outros moitos temas que é o que lle interesa a Joyce sacar. Entón, bueno, sería unha comedia, non? E bueno, aí comezaría a historia, non? A relación entre estes dous e o tira e a frouxa por onde están os límites do que eu quero contar e do que ti podes sacar ou como se vai vender isto e tal. Só curioso. Está moi guai. Bueno, eu rin bastante, entón, bueno, non quero tampouco contar moitísimo máis. Recomendación. Vale, pues Mins, sabes, Sí. Bueno, pues Mins, recomendación. Eu traio hoxe recomendación un libro que de feito emprestei a Vampirineda outro día, que, bueno, por cousa estaba escribindo unha historia e reatopeime con ele un pouco, non? O tiña un pouco esquecido aí na casa, e chamase Espectra, descenso a las criptas de la literatura del cine, de Pilar Pedraza. Pilar Pedraza é unha crack, é unha señora que escribe super ben, non sei se é profesora na Universidade de Valencia ou algo parecido. É todo un traballo sobre o corpo da muller morta no cinema de terror. E aí trata dende as vampiras, o orixe do vampirismo lésbico na época de Franco, neovampiras. En particular hai un capítulo que a mí me flipa, que se chama Nueva carne para la perra de siempre, que é brutal. Ademais é unha tipa que escribe, que non é, que é unha tipa moi lixeira no xeito de escribir, que é de leitura relativamente sinxela, e bueno, recomendación, non se interesa corpo da muller no cinema, Espectra, de Pedraza, librazo. Eu comecei e estou gostando bastante. É unha crack. Ademais ten un sentido de humor a hora de escribir bastante cáustica a tipa, non? Trata as cosas dun xeito, bueno, é graciosa de ler, non é especialmente densa e a vez ten moito contido, non? É un traballo moi ben feito. Bueno, pues recomendación, entón. Pilar, lo petas. Eso, Pilar, un saúdo desde aquí, que sabemos que nos está subindo. Nada, hubo, bueno, todo esto bien de Northman e tal, pero non a vou comentar porque non é terror, vale? Pero non está tan guai. Bueno, Mins non é terror tampouco. Xa, pero prefiro comentar outras dúas, vale? Bueno, por dos motivos que vou explicar agora, cada unha no seu espacio. Do primeiro filme que vou falar é un filme de 1984 que se chama Soul Survivor, ¿no? É un filme estadounidense dirixido por Thom Everhart e, bueno, interpretado por Anita Skinner, Kurt Johnson, Robin Davison. Bueno, quer dizer, eu non coñecía ningún dos que participan ali. Isto trata do seguinte. Bueno, ten un inicio un pouco caótico, o sea, que custa un pouco entrar no que é a sinopse, pero basicamente hai unha muller que é actriz ou guionista de televisión, e que colle un avión e o avión cae, ten un accidente e tal, e é a única supervivente. Entón, bueno, pues nada, ela está totalmente ilesa, non ten nada, e todo o resto da pasaxe morreu. E, bueno, pues inicialmente tratada polo síndrome o que se chama o síndrome do supervivinte, do impostor. É como que se tú és o único supervivinte de algo, de alguna traxedia, te sientes como en plan mal, porque, ¿no? E entón, bueno, pues hai un psiquiatra que aparte está medio interesado nela e tal, ¿no? Que está en plan, bueno, tú, calquer cousa, pues falas conmigo, tal, ¿no? E bueno, ya está en plan, bueno, mira o psiquiatra este que ven, ¿no? E a cuestión é que a partir de aí comezan a aparecer persoas, ¿no?
que intentan acabar un pouco con ela, ¿no? E son mortos, fundamentalmente. Entón, que temos aquí? Temos que o director de It Follows e o director de Final Destination viron este filme en algún momento das súas vidas, ¿no? Porque é unha mistura de ambos, unha mistura dos dous filmes moitos anos antes de que... Ten pinta de petalo moitísimo. É raro, o sea, non vos esperedes unha gran maravilla, porque ten algún problema de ritmo e algún problema tal, pero o concepto é bastante original. Esta foi a que nos mandaches a sí. Film Affinity. A min o tráiler parece unha fantasía, pintón, o sea. sí. Bueno, ten movidas moi de 80s, así, con, non sei, con sintetizadores, historias, bueno, cousas maravillosas, ¿no? Pero, bueno, sí que ten algún probleminha de ritmo, ¿no? Bueno, se non sei, hai problemetado así, isto vai a algún sitio, ¿no? Pues, pero, bueno, unha recomendación, quero dicir, por un filme curioso, raro, ¿ves? Bueno, vale a pena ver, ¿eh? O sea, non sei, bueno, pues este é un motivo, ¿no? Destaco este filme que eu creo que non é demasiado coñecido e tal, pues, por ser moi curioso, ¿no? Soul Survivor. Vale, pois eu vin onte a nova de Scream. Vale, 25 anos despois dos crimes de Woodsboro siguen producíndose crimes en Woodsboro. Sí. Volven outra vez xente coa máscara de Ghostface a asediar a xente a través de chamadas telefónicas, comezan a ver crimes, a matar xente a puñaladas. Está todo nunha situación na que, claro, todos estes crimes foron moi sonados, moi recoñecidos, fixeran a peli esta Stab, que dentro do universo de Scream que é tamén unha saga, ademais. Sí, que tamén, porque están todo o tempo facendo referencias sobre meta cine. Nos metemos aí no meta. Metísima todo. Meta que lo flipas, neno. É unha reflexión sobre a propia saga a través da reflexión sobre a saga que... Sí, claro, exactamente. En plan, falan dunha das antigas como esta é unha mierda, ¿no? Pues, bueno, a que estás facendo tú tampouco non... Claro que isto é Scream 5, pero claro, están aí tamén a reflexionar. Non, a titulan só Scream, pero en realidade é Scream 5, pero non queren poñerlle o 5 porque están a falar moito de non, a min agora me gustame pois Hereditary, gustame o terror elevado con drama social de fondo e tal. Este tema de Elevated Horror non vos parece a hostia de clasista? Sí, estamos a favor ou en contra? Eu estou moi en contra de Elevated Horror. É un gran tema eso, porque, quero dicir, Elevated Horror, quero dicir, Rosemary Baby sería Elevated Horror. Sí. O sea, Elevated Horror eu creo que é un concepto que xerou xente que é demasiado guai como para ver terror, porque segue sendo un xénero menor, pero sí, para sentirse ben vendo un filme de terror que sí consideran arte, dentro dun xénero denostado, non? Isto sí, porque é intelectual. Claro, é un terror, o sea, a mí non me gusta o terror, pero gustame moito Midsommar. Claro. Non, este rollo que colleja, colleja. Pero eso existiu sempre. O sea, chamaron de maneiras diferentes. O sea, pasa que nesta época de etiquetar todo... Claro, o sea, Elevated Horror, caca, tío, o sea, que detesto. Sí, a ver, eu cando digo Elevated é de sexo, irónico. Nos 90, metade dos thrillers que había nos 90 eran terror, non eran thriller. O que pasa é que se chamaban thriller porque unha maneira de poder ir ao cine sen vergoña, sabes, de tal, ¿no? Pues o Elevated Horror é outra moi así, o post-horror que saiu aí. Sí, post-horror, tócate las narices. Eso non era nada. Ou cando a peña lle empezou a molar Cronenberg, que decía, no, es que no es terror, es nueva carne. Es body horror, no es terror, es body horror, es nueva carne. Pero como concepto podía ser un subxénero, ¿no? Claro, joder, pero refírome, se ti defendes a nova carne como subxénero do horror, está ben. Agora, se ti me dis, no, eu non vexo terror, eu vexo Godard e nova carne. Entón, eres un idiota. Sí. Joder. Sí. Vale, pois nesta peli, claro, perdón, Miguel, dispersámonos. Aparecen as personaxes da original, aparece Mónica,
Mónica de Friends. Gale Weathers, aparece a Neve Campbell, aparece tamén o Poli Courtney Cox. Sí, que dan ganas de pegar, o sea, que decir, eu son calquera deles e me pego un tiro xa de, outra vez. Me piro outra cidade, non? Cantas veces non, sei que se pira outra cidade. Aí sí vale. O que pasa é que chaman como espertáis, non? Como xa sobrevivido 5 veces aos ataques deste tipo de criminais, non? Sí que dice o Poli, non quero xa nada que ver, que xa levou 7 puñaladas. Ese tipo sobreviviu milagrosamente en todo o filme, quedando mal, tullido e tal. Bueno, a ver, eso, unha peli máis de Scream, sí que ten estes xiros, ten estas cousas. Eu paseino bastante ben vendo. Vou poñerlle un me. Porque a pesar de, bueno, todos os problemas que pode ter, porque que son varios e diversos. Sí, por supostísimo. Eu paseino ben, gustoume escoitar esas reflexións sobre as pelis de terror, volver a ver esta xente. Inventan un novo termo, algo así, eu creo que eso non existe. Recuela, algo así, non? Claro. De aí que non se esa Scream 5, non? Porque como quero facer un refrit, pero que ao mesmo tempo teña en conta todo o anterior, entón é como non é ningún refrit. O sea, tú entendes esa movida. O sea, o que viría a ser, Halloween 240, viría a ser iso, exactamente iso. Pero eso sería como un reboot, non sei, non exactamente. No, Halloween 240 é iso. Ti tes en conta a primeira obra, faz unha secuela directa da primeira obra sen ter en conta as anteriores. Pero esta sí que ten en conta as anteriores, non? Ou non? Sí, pero tampouco, bueno, non sei, tampouco menciona moito. Simplemente, bueno, sí que é máis baseada na primeira. Antes de que me fodades máis o filme, vou no ver hoxe ou mañá, porque hoxe xa levei spoilers sen querer. Non. Sí, bueno, te fixo un spoiler sen querer. Claro, sí, me cago en diola. Todo isto vai por xestos. Bueno, que aparece. Non digas, tío. No, claro, non, que só digo que aparece a xente da primeira e hai novos personaxes. Sí. Van facer outra. Se está palabrada outra, claro. Pode ser, sí. Que claro. Cando se acabará este absurdo? Volveron os 90, coño, volveron os 90. No, tío, pero ás veces en cousas boas, de que volto a Halloween, o sea, Halloween tivo un leito brutal durante moitísimos anos e de repente no 2007 fixo todo pum. Son visibles, 2007 e 2009 son altamente recomendables. Pode ser. Xa, joder, xa son por pura probabilidade, joder, se faz 20 filmes, un par deles estarán ben. Xa. Vos pensade que a partir de 2025-26 comezarán a invitar os 2000, ¿no? Claro. Que movida. Comezarán a facer torture porn, comezarán a facer outra vez funfotage. No, por favor, espero que non. Non volve a funfotage. Sí, pues nada, que eu estaba temendo os anos 90, pero depois estive pensando. Non se pode facer nada máis con funfotage. Sí, joder, podes facer mil movidas. O que ti queiras, podes facer de changeling. Pero es que esa se fixo todo, xa. A movida é que, claro, que eu tiña medo que volvesen os 90 agora, pero que claro, que depois veñen os 2000, Cuidado. Bueno, nos 2000 houve cosas moi boas tamén. Sí, houve algún, por suposto. Os novos turismo francés, os franceses volverán. Claro, joder, quero dicir, hostia, pero eso nunca marchou. Entón, non sei ata que punto. Os turismo francés xa non hai deso. Ducournau é turismo francés, por exemplo. Eso, Scream eu pasei no ben, de feito non ten malas críticas en xeral, non sei por qué, porque é mala, pero Tiñeiro. Nada, eso, tamén é divertido estar aí facendo as elucubracións de quen pode ser o asasino. Julio Nido, Por certo, agora que comentabas de Neve Campbell, como curiosidade, tamén lle preguntaron cal era o filme de terror, de máis terror para ela, era o Conjuring.
Canguelin. Bueno, eu creo que Canguelin tamén pasa un pouco como cando lle preguntas a alguén que non leo moito, en plan, ¿y cuál es tu libro favorito? Y te dice Los pilares de la tierra, o una de estas, ¿sabes? O el hombre y el mar, o te sueltas La vieja confiable. Non sei como decirlo. Entonces non te diga a Biblia todo. Me gosto moito de Gabriel García Márquez, lo sigo mucho, pero non lo he leído todavía, ¿no? Sí. De Paulo Coelho. Joder, por certo, agora que dixo da Biblia, que estaba revendo The Office, momentazo brutal cando están xogando a que libros te levarías a ella deserta, e a rubia da oficina está ultracatólica, que se lía con Ángela. Coñe, la Biblia, e di, te quedan dos, e dice, no. momentazo. Bueno, pues a mellor comedia da historia. Adiante, non? Entón, Scream, sorprendentemente, está nun me. Vale, bueno, pois eu vou falar de Euphoria, temporada 2, de Sam Levinson, que tamén fixera Assassination Nation, que me parece... Ese filme que vos volou tanto. A mí ese filme me estaba parecendo a hostia. No, está mal. Até os últimos 5 minutos, de verdade, que me parece que tira polo chan en poñerse a explicar cousas que non facía falta e crear unha especie de pose extraña. Mira que estaba a tope con ese filme. Mira que detesto os filmes estes que son moi evidentes, son moi tal, ¿no? Que sempre me queixo deles e tal, pero este debe ser un dos poucos que me... Bueno, de Assassination Nation que eu joder, eu disfrutei. De feito estaba vendo o filme pensando, bueno, isto vai caer nun mal de ollo seguro, e ao final pois me parece que, bueno, non sei, non facía falta poñerse así de tontorrón, non sei. Viste Assassination Nation? Non. Pois está a ver, realmente paga a pena, quero dicir, non. Quero dicir, esos últimos 5 minutos non me quitaron todo o que disfrutei anteriormente, pero sí me parece que empañan o que podía ser un peliculón, pero perfecto, vamos. Pero todo isto era que o realizador... O creador, o director, o creador, era guionista tamén, penso, de Assassination Nation, e o creador e director de Euphoria, que penso que se a recomendar a primeira temporada, fai, non sei, 1000 anos, e bueno, saiu a segunda temporada e... non vou revelar cousas da trama, digamos, institutos yanquis, drogas, sexo, redes sociais, e que medo dá todo, non? Que medo dan os adolescentes, non? Como... Vale, que, a ver, é unha sociedade que non é a que coñecemos, evidentemente, non? Pero eu sei que sempre fago a mesma reflexión, non? De que guai que eu fumo ao instituto e o colexio e tal, e non había teléfonos móviles, nin historias raras, nin grupiños de WhatsApp, nin... A tecnoloxía son un papel moi importante na serie. E bueno, me parece que está, quer decir, coidadísima, estética, me parece a hostia. Zendaya ten 2 ou 3 episodios no medio da segunda temporada que, bueno, como George Scott non creo en premios nin historias, pero penso que a súa interpretación podría levar un bo feixe de premios e tal, e nada, foi agardar moitísimo por esta segunda temporada, porque penso que pasou toda a pandemia polo medio, pero pagou a pena, me parece unha gran serie e recomendación. Gostei dela, pero ten un par de leituras a segunda tempada que me sorprenderon en comparación coa primeira. Ten un par de leituras un pouco turbias. É moi turbia esta temporada. No, pero non digo esa turbidez. Joder, Euphoria en sí ten ese punto, non? Bueno, pois eso de vidas destrozadas, trastorno da alimentación, drogadicción, pero non te falo diso, falo de que non quero facer spoilers, pero que quizáis algunhas resolucións de conflictos ou de movidas da tempada deixarme cunha leitura que non me agardaba, quizáis, que me bueno, eso, que non quero facer spoilers, pero imaginaba unha cousa bastante máis traballada en algún aspecto. Sí, coido que sí. Bueno, xa me coido que sí. No spoilers.
Vale, Pero dá para falar, Mas non, o sea, todo o mundo veo e tal, menos eu, non. Sí, bueno, a mí parte do que me mola é que non hai unha personaxe que digas tú, esta é a personaxe. Non, merece a pena, que decir, estilísticamente todos son unha banda de tristes e mala xente, non? Ou con decisiones moi cuestionables en todo momento, tal. Pero si merece a pena vela, joder, eu atopo con Bueno, pues outra recomendación. Trae unha curta que non é terror. Perdón, é a Guerra dos Grelos. Pedazo de curta. Guerra dos Grelos. Obrigada. Sí. Obrigada. O Bimonte. Obrigada. Molou moitísimo. Orzamento cero. Pois a min queda esa non a vi ainda. Pues 2 de 2. Si vin Cafeína, encantoume. A Guerra dos Grelos como sinopse son 2 bares. Un dos bares son un paisano e unha paisana que chegaron da aldea á cidade a buscar as castañas, e o bar de enfronte son un par de persoas, un home e unha muller que emigraron no seu momento e tiveron unha moi boa posición económica e remataron tendo un bar. Os 2 bares están de mierda e bueno, cando se sabe que vai haber unha avalancha de turismo na cidade, pois deciden facer o negocio a través do enxebrismo. A partir de aí pois ven toda a trangallada. Non pinta mal eso. Está. Que conste que isto foi rodado moitos anos antes de que Compostela estivera en pleno efecto Venecia, o sea que foi un, digamos, foi unha curta que se avanzou. Como Cafeína e a pandemia. Hostia, me flipa a originalidade do cando 10 días antes, non? Como está integrado dentro do... Sempre hago esas mierdas, en Cafeína fago mesmo de meter as letras a man. Quen quere títulos se o podes escribir. En Cafeína de onde sacastes a Isabel Naveira? Pois porque mandei o guión e gustoulle. Que bueno. Me cruzo de vez en cando agora. É unha tipa encantadora. Isabel, eres unha crack, eres maravillosa. Ten pintas. Un placer currar con ela e a hostia. Un saúdo a Isabel, que probablemente nos este ouvindo. Igual que Pilar, bueno, aquí saúdos a xente respetable. Sí. Pois eu viña cunha recomendación que é unha curta que, bueno, non é terror, si ten algo de sangue, igual xa bichedes, é moi mítica, chamase Fallen Art. No. Pois é unha curta de Tomi Basinski, é unha curta polaca do 2004 que dura apenas 6 minutos, é de corte antimilitarista completamente. É que se digo calquera cousa da curta é un puro spoiler. O sea, mellor enfrentarse a elas. Sí, mellor enfrentarse a elas sen saber absolutamente nada. É antimilitarista, é animación, non ten diálogos. Bueno, os diálogos que hai a xente dicindo bla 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 bla, literalmente. Merece moito a pena vela. Bueno, Fallen Art. E, vale, pois recomendación, entón. Sí, recomendación, ademais, elevated recommendation. Elevated short. Pois, nada, dixen que había 2 motivos polos quais seleccionei, porque, bueno, últimamente sei que vein alguna cousa e tal, pero seleccionei estes dous filmes por motivos diametralmente opostos, ¿vale? Entón vou falar de Venecia Frenia, do ano 2021, o último filme de Alex de la Iglesia, filme que inicia o selo deste realizador de Fear Collection. Bueno, no guión está o colaborador habitual del, Jorge Enrique Echevarría. Enrique Gorroicoechea Enrique Echevarría, joder. Saúdo, que seguro que nos está escuitando, Jorge. A metade dos títulos de Meninas Asesinas el. A ver, en realidad espero que non nos esté escuitando, porque tengo que decir unhas cuantas cousas sobre isto. Bueno, reparto, Ingrid García Johnson, que sei que sabe en series e tal, non coñezo a ninguén, en realidad. Bueno, coñezo a Verónica Vance, chámase a muller da Iglesia. Sí. Foi a única actriz máis ou menos que identifiquei. Silvia Alonso, Goice Blanco, Alberto Bang, Cosimo Fusco, Enrico Loverso, tal, ¿no? Bueno, pues esto, ¿no? O Neo Giallo, ¿no? De Alex de la Iglesia. No, Neo Giallo no, xa para comezar, non é un Neo Giallo.
Segundo, bueno, a sinopse todo o mundo sabe. Veneza, van uns turistas españois odiosos, como todos os turistas españois. Sí, os o trailer son hostiables. E nada, e resulta que hai como, cando chegan ali, porque é como unha especie de, bueno, de viaxe de festa, porque unha delas vai casar, non? E entón, bueno, pues van ali como tal, non sei que mala noite, non sei cuantos, pero hai como unha especie de movimento contra o turismo, porque está degradando a cidade, porque está non sei que, entón como que queren os turistas fora e tal, non? E, bueno, pues se encontran con toda a movida. Un deles, aparte que é un desastre, se perde o pasaporte, bueno, tal, non? De todos modos, eles van cando é por volta do entroido, o sea, do carnaval dali, e entón, bueno, pues consiguen ir a unha festa de carnaval veneciano, o sea, de máscara así clásica, ¿no? E tal, e rococó e tal. E, bueno, pues un deles desaparece. Entón van buscando, bueno, un a un comezan a desaparecer todos, ¿no? E entre os antagonistas pues están como unhas figuras misteriosas que parecen como, bueno, pues bufóns ou figuras carnavalescas. El Tuno Negro. Sí, tal cual, o sea, unha moi así. Como figuras carnavalescas e tal. De feito hai un que está vestido como o típico doctor da peste. E tal, ¿no? Bueno, pues pues ya está, sería eso, a sinopsis. Sería máis un slasher que un É explícita. De corte sí, é explícita, o sea, hai chichas, hai o sangue. En alguna ocasión. Sí, en alguna ocasión hai tal. Non é tan, o sea, podía ser máis, vale? Pero sí que hai algún par de momentos. Isto é, bueno, o sea, quero dicir, hai anos que non vi algo tan ruín, o sea, hai anos que non vía, o sea, un despropósito, sabes? En serio, non entendín o filme, non entendí, que dicir, entendí o filme perfectamente, eso que quería decir, non me saía a palabra. En serio, o sea, non entendín o motivo, por qué tan mau, sabes? Teño unha localización da hostia, ¿vale? Que é o mellor. Pero por qué, Alex, por qué? Por qué, sabes? Si, seguro que se enfrentou a orzamentos moito menores que este e fixo cousas máis, bueno, mínimo entretidas. O que líne que era así como anticlimático, que, bueno, non, total, que non ten final, que eso moita xente lle critica tamén ao Alex de la Iglesia, que non sabe concluir os filmes, que non. De feito, cando te dixeches antes o de, bueno, os últimos 5 minutos de filme non te poden estropear unha película, e dicía, joder, que si non Alex de la Iglesia bueno, pero, estaba pedido na porta de igrexa, Claro que o problema é que tampouco te estraga o filme, porque todo o resto do filme xa é unha porquería, é dicir, a ver, fora con un amigo a ver eso, ¿no? Convencino para ir ver esta e non o dos vikingos e tal, e no primeiro minuto estábamos mirándonos un ao outro, isto é o primeiro minuto, sabes? Isto é o primeiro minuto, queda todo o filme, sabes? E comeza así, isto, ¿no? É longa? O sea, ainda por riba é longa ou... 100 minutos. Bueno, va, asumible. Faise longa. Claro, pero o pior é se te atopas un truño así e durache, sabes, que hai xente que se ven arriba. Non aguanto, non Hostia, aguanto. como que o FKM Johan. Hostia, eso foi... Vale, non estaba tendo en conta Johan, unha prova de fe. Johan é terrorífico, o sea, é terrible. Si, é terrible. Vale. É terrible, sinto moito se tamén nos está escoitando o director que era argentino, non? Aí vai Pineda. Sí, que mandou un vídeo previo bueno, me gustaría estar aí, pero non tal, e deixou un par de contas, se me queredes enviar algún mensaje. O correo, tío, como faz eso? Estou a entrar aí, a facer bullying. Que horror. Santiago Tamañone, tío, non digo que te retires, vale? O sea, digo que tentes facer outra cousa, porque iso é invivible ese filme. É moi duro decirle a alguén que se retire, pero si que faga outra cousa. Que o día anterior decíamos, se vos mola, que estábamos vendo de zombies cántabros. Zombies cántabros, está ben. Pero por lo menos botamos unhas risas.
Pero decía, no, pues se vos mola Buñuel e tal, se vos mola Buñuel. Por Johan. Si vos mola Buñuel. Sí, porque creo que o tipo quixo facer como unha especie de Simón do Deserto, non é unha especie de Simón do Deserto. Pero what the fuck? Que os sabía. Eu non sei cantas veces mirei a hora no móvil. Sí, no, claro, que eu estaba sentados os dous ao meu lado e estabas, digamos, tapándome a saída. Eu estaba mirando. Ti me di esa parta e claro. Eso fuxir. É que en plan, non sabía se dicir. Os asentos non eran os máis cómodos. Sí, aparte o banco madeira crujía. Sí, en plan, se podía sacar el movimento, en plan, todo o mundo miraba. Sí, parecía que nos había posto ali. Clásico do FKM, de feito onde poñen as sesións de curtas, que aquelo é. Hostia, pero era como se nos hubiera posto aí a Inquisición. Sí, unha boa tortura. Foi duro. Hostia, que mala me acabas de lembrar un filme que realmente era, hostia, que mala. Sí. Bueno, pues mira, decía que igual non están aí, en serio, no, pareceme terrible, o sea, as interpretacións son horrendas, o sea, non sei, en serio, non sei que pasou aí, pero bueno, pero en xeral con Ales de la Iglesia na última etapa, quero dicir, Las brujas de Cigarramurdi o sea, as que houme o filme, o sea... Vale, pero que Las brujas de Cigarramurdi está como 3 ou 4 niveis. Claro, pero refírome que vai como nunha caída en picado, todo o último que vin Ales de la Iglesia. O último que vin foi a de Ovar. Eso se chamaba así, Ovar. O bar. Pero non resolve. Claro, pero non está tan mal. Pero non está tan mal. Ao final é un pouco chafalleiro. Bueno, pero eso conto. Cando ves algo desde a Iglesia, canto que os finais van ser un truño. Pero non está tan mal. Pero, hostia, entre Las brujas de Cigarramurdi e logo despois, cal outra sacara... Fixo un remake, non? Dunha que fan un xogo de telemóveis. De trompeta. Sí, horrible. E balada de trompeta, tío. Non a min. Mira, ninguén lle acumulou, pero a min... Pola lectura da Guerra Civil que dixera esa de balada. Sí, joder, moi claro, ademais, non? Está durante todo o filme con esa movida, non? Hostia, tío. Joder, sabes, o chiste e logo fácil, 30 moedas tamén a poñen mal, non 30 moedas que non... A serie. Sí. Claro, vin un anaco nada máis, pero que xusto me cadrou, o sea, non a retomei, é verdade, teño a pendente. Pero o comezo estaba moi ben. A ver, o actor, que non me sai o nome, de 30 moedas. Joder. Non. Que bueno, me parece un actorazo. Continúa. No, é porque Eduard Fernández. As interpretacións son horribles, son horripilantes, ¿no? Está escrito con o cu, digamos, está escrito fatal, o sea, os diálogos son estúpidos, o sea, o enredo é demencial, o sea, pero demencial de en plan, o sea, alguén escribiu isto e non estaba drogado, sabes, como se explica? Igual unha pregunta absurda, pero está rodada en Venecia, non? Sí. É o mellor, o sea, que ves Venecia e dis tú, que bonita Venecia, non? Pues xa está. Todo mal, a montaxe, bueno, o sea, non sei, estou nunha rúa e estou atrapada e ves que está nunha praza, a ver, o sea, joder, que non que están no mesmo sitio, ¿no? Quen está montando isto non se está dando conta, sabes? Está na parte de abaixo dun teatro e aparece arriba, ¿no? Isto, pero esta señora como chegou aí arriba? Por que subiu, sabes? Alguén vai explicar por que se dan este tipo de situacións, ¿no? Todo mal, todo, o sea, todo, o sea, que non podo decir nada bon desto. A trilha sonora mal tamén. Sí, todo mal. Nada, quería falar desto porque bueno, que ten críticas positivas, que non entendo isto. Bueno, non li ninguna. O sea, ten críticas negativas, pero ten máis positivas do que merece, sabes? Quer dicir, por exemplo, en críticas profesionais teño aquí 4, 8, 10, ¿vale? Bueno, pues 4 positivas. Pero que isto que é? O sea, que non hai por como defender este filme. Non hai, Facto de critics. Sí, bueno. Joder, tío. Ollero, retírate. Claudio Fragasso fai mellores filmes que este, sabes? En serio, vin filmes de Claudio Fragasso mellores que Grecia Freni. Non, bueno, se podes evitar o rollo, bueno, o vedea, pero...
Non creo. Pero vamos, terrible, vamos, unha cousa horrenda, horrorosa. Prevención. Que quedounos claro. Sí. No, que saí indignadísimo, en serio. Que pasada. Bueno, pues ya está. Ya me quedé a gusto. Seguimos para... Bueno, todo esto. Posto 48 quedou Changeling. Indignación xeral, porque todo o mundo cree que... Bueno, houve un tipo que baixou a media. Moito. Bueno, tampouco tanto. Joder. Un 3 de Changeling, en serio. Aquí hai un señor, que non queremos decir o seu nome, que osou poñerlle un 3 ao de Changeling. Hai un cariño. Un 3 sobre 10. Bueno, a ver, 48, non está mal. Ainda así, non sei, non vou ver Venecia Frenia. Bueno, Eu vereina, pero porque son así un pouco masoca, cinéfaga, sabes? Si me digas que te parece, Vale, vereina. A ver si salvas algo, Agora está na lista de ver cando sí. O sea, refírome, non é unha urxencia, non é desta lista do posit da porta da... É que en serio, lembrades que estaban en Sitges o ano pasado, que xa vos comentei que bueno, que quería ir vela, pero que estaban esgotados os entrados, ¿no? E a movida é que todo o mundo ali decía, puta mierda esto, e digo, joder, pues debe ser, ¿sabes? Debe ser chunga porque en Sitges ao final é como tipo xogar un pouco en casa, ¿sabes? E ali en Sitges o público é amable, ademais. Sí. O sea, que decir, para as de la iglesia e tal, é amable. Pues todo o mundo está pondo podro firme e, bueno, xa ven os motivos, ¿no? Bueno, pues falta saber por... Sí, a pregunta é con que nos vas deleitar? Con que nos vas deleitar, Miguel do Caixán? A ver, Miguel. Hicimos falar de Venecia Frenia. No. Estaría guai. Broma. Vai ser unha peli protagonizada por Jeff Goldblum. Hostia! Sí, guai. Xa sei cal é. Dirixida por Cronenberg. A primeira vez que Cronenberg falamos dele aquí. Creo que sí, verdade. Falamos do fillo. Sí. Toma ya, vamos. Pois sí, The Fly, a mosca. Imos con The Fly. Que ben. Eu non gosto do terror, gosto do da nova carne, claro, no, elevated horror. Si esta peli clásica, eu a vin collida no videoclub cando era moi novo, que arrepioume, colleume aí con mal corpo, unha cousa de... logo volvín a vela anos despois e reafirmoume. Sí. Buf. No, debería. Está guapísimo. Bueno, mira, Miguel. Pero que non pasa isto frecuentemente. Esa condescendencia. Que agardabas? Que agardabas? Non sei, pero bueno, tira máis para os 90 e tal, que non é unha época a mí que me... Sabes, que me entusiasme moito, sabes? De que non é a mosca? A mosca do 80 Pois non sei se será 4? Por aí andará. The Fly 86. Bueno, pues... Ai, o ano de Chernóbil. Queda como dato. Datito. Home, é que son de dar datos. Bueno, claro, tamén un remake. Eu non vin a primeira. Original, mola bastante. Mola. Ten unha secuencia tamén, o sea, o original ten dúas secuencias e esta ten unha... Non sabía que o original tiña continuación. Sí. A primeira como máis canónica, con Vincent Price e tal, e a terceira, bueno, un despropósito. Si sabía da nova, que en teoría é un fillo. É o fillo del... Eu vin tamén a segunda desta, pero claro, case non recordo. Eu a segunda sí que non me lembro de nada. Tamén, si recordo que hai uns momentos moi duros tamén, pero non recordo moito. De feito, casi a segunda original casi se podía interpretar como un remake, o sea, a segunda posterior como un remake tal, tamén é o fillo tamén da primeira mosca. Bueno, pues mira que guai. Estou moi contento con eso. Non sei se me molesta esa sorpresa. Vale, The Fly. Esta non lle vai dar un 3. No, esta non. Ben, pois 1976, The Fly. Pero a ti non dicías que non se molaba Cronenberg. Pero esta é que máis me mola, sí, está a tope. Di eso cando quere dicir que é a que mellor entendeu.
Sí. Dardo a Heititineda. Pichón. Cuánta maldade. Bueno. Lembro que eu trouxen cousas aquí como a mer. Pois nada, intentaremos gravar o antes posible e tal, a ver se pode ser a semana próxima. E nada, decide vos se vos mola a mosca, cal das moscas vos mola máis, se a orixe antiga ou a moderna, ou cual dos filmes de todas estas sagas vos mola máis. Estamos esperando que identifiquedes o rapaza que nace no parto da Domus, e que para poder contactar con él e tal. E ya está. Chegamos ao final deste programa. Moi ben. Entón, pois nada, un abrazo a todos e todas e nos vemos no seguinte. Vémonos. Veña, chao. Unha pertiña. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.